Moi bo día a todos e a todas. Benvidos á sesión ordinaria do Pleno correspondente ao mes de marzo. Damos a benvida aos membros da corporación, ao señor secretario xeral, señor interventor xeral, personal municipal que nos acompaña e aqueles que nos siguen a través do streaming. Comenzamos este pleno na parte resolutiva. Asunto 1, señor secretario. Comunicacións da alcaldía. Nas comunicacións de alcaldía está a aprobación dos borradores das actas extraordinaria de 30 de decembro e extraordinaria urxente de 30 de decembro de 2025, que quedan aprobadas ou non existir alegacións á mesma. Como sempre, lamentablemente, temos que comezar este pleno guardando 6 minutos de silencio polas mulleres asasinadas por violencia de xénero en España, número que ascende a 10 no ano 2026. Lembro que únicamente levamos 2 meses de ano. Os menores asasinados ascenden a 2 en 2026 e 67 dende que hai rexistros. Gardaremos 6 minutos de silencio por Ana María, de 64 anos, en Castellón, asasinada o 16 de febreiro do 26, María José Bou Valenzuela, de 48 anos, e a súa filla Noemí, de 12 anos, en Castellón, o 17 de febreiro, Petronila, de 36 anos, en Madrid, o 18 de febreiro, Tatiana Rodríguez, de 28 anos, en Navarra, o 20 de febreiro, tiña unha filla e 3 fillos menores de idade, unha muller de identidade, unha nena de identidade descoñecida de 10 anos, en Santa Cruz de Tenerife, o 20 de febreiro. Polo tanto, solicito aos presentes que nos poñamos en pé para agardar 6 minutos de silencio. Grazas. A continuación paso a dar lectura á declaración institucional con motivo do 8 de marzo, Día Internacional da Muller 2026. Dita declaración foi aprobada por unanimidade na Xunta de Goberno da FEMP, celebrada o pasado 24 de febreiro en Jerez de la Frontera. Con motivo da conmemoración, o 8 de marzo, Día Internacional da Muller, declarado por Nacións Unidas en 1977, a Federación Española de Municipios e Provincias renova o seu firme compromiso coa igualdade real e efectiva entre mulleres e homes. Pasaron 45 anos dende a constitución desta federación, un período no que a FEMP foi dando forma e consolidando o seu compromiso coa igualdade, instando aos gobernos locais a incorporala de maneira progresiva nas súas políticas públicas. As resolucións aprobadas nos seus plenos nestes anos buscaron contribuír a que o principio de igualdade se integre na planificación municipal, impulsando a súa consideración transversal en todas as áreas de actuación, promovendo a participación das mulleres na toma de decisións públicas e favorecendo que a linguaxe e as imaxes reflictan unha sociedade máis respetuosa, inclusiva e equitativa. Neste percorrido resulta imprescindible destacar o traballo orientado a reforzar a implicación dos concellos, deputacións, cabildos e consels na prevención e atención fronte á violencia contra as mulleres, así como o impulso de iniciativas destinadas a apoiar as mulleres en situación de especial vulnerabilidade, como as mulleres do medio rural, mulleres con discapacidade ou mulleres maiores. Todo iso reafirmando sempre a vontade común de avanzar cara a municipios máis xustos e libres de discriminación. É necesario reforzar as políticas con enfoque interseccional que atendan ás múltiples discriminacións que poden concorrer nas mulleres por razón de orixe, idade, discapacidade, situación socioeconómica, orientación sexual ou residencia no medio rural e garantan que ningunha muller quede atrás no exercicio dos seus dereitos. Nestas décadas avanzouse de maneira significativa, pero aínda persisten brechas relevantes, especialmente no ámbito laboral. As mulleres seguen afrontando importantes diferenzas salariais en comparación cos homes. Segundo a enquisa de estrutura salarial de 2022, na década 2012-2022, a fenda salarial reduciuse en 6,83 puntos. Sen dúbida, unha desigualdade que segue sendo inasumible, pero que pon de manifesto a importancia das políticas públicas como a elevación do SMI ou a suba das pensións para seguir avanzando na súa reducción. Trátase dun desequilibrio influído, entre outros factores, polas dificultades de conciliación, o peso dos coidados, que continúa recaendo en maior medida sobre as mulleres, e é un traballo non remunerado que limita o seu acceso a empregos de calidade e a posicións de responsabilidade, e pola distribución desigual de homes e mulleres por sectores de actividade. As desigualdades que persisten non responden únicamente a circunstancias individuais, senón que obedecen a estruturas sociais, económicas e culturais que reproducen roles e estereotipos de xénero. Resulta necesario, polo tanto, reforzar as políticas públicas que incidan na redistribución de oportunidades, recursos e tempos, para avanzar cara a un modelo social que recoñeza o valor económico e social dos coidados e garanta a súa corresponsabilidade efectiva. Así mesmo, a feminización da pobreza segue sendo unha realidade. Arredor de 6,6 millóns de mulleres en España están en risco de pobreza ou de exclusión social. A pesar de que, segundo o Observatorio da Pobreza, Desigualdade e Exclusión Social, a taxa de pobreza descendera 2 puntos no ano 24 respecto a 2018 e a que na última década tanto mulleres como homes reduciron a súa taxa de risco de pobreza ou exclusión social, mentres que a taxa feminina caeu en 3,8 puntos entre 2014 e 2024, a masculina fíxoo en 5 puntos. Estes datos poñen de manifesto que necesitamos seguir impulsando políticas de coidados, de conciliación, de loita contra a pobreza infantil ou de emprego digno para que impacten directa e positivamente nas condicións de vida das mulleres. Este ano, no Día Internacional da Muller, Nacións Unidas convida a unirse ao lema Dereitos, Xustiza, Acción para todas as mulleres e nenas. E chama a reforzar en todo o mundo a eliminación das barreiras estruturais que dificultan a igualdade ante a xustiza, como leis discriminatorias, proteccións xurídicas deficientes ou determinadas prácticas e normas sociais que aínda persisten. Cando se actúa en condicións de igualdade, os dereitos protéxense e deféndense. A educación en igualdade consolídase, as mulleres elixen libremente participar e liderar na sociedade, tamén nos ámbitos políticos e económicos, e o reforzo da protección e a prevención contribúe de maneira decisiva a combater a violencia contra as mulleres. Contamos ademais con experiencias de políticas locais que se configuran dende este enfoque e confirman que cando se inviste en programas sociais e de igualdade ben deseñados e avaliados, mellora a situación das mulleres e facilita o seu acceso a oportunidades de desenvolvemento persoal e profesional. Son moitos os concellos que foron abandeirados coa posta en marcha de áreas de igualdade e de loita contra a violencia machista, observatorios de igualdade, políticas públicas avanzadas, consellos municipais da muller, dando espazo á participación ao movemento feminista e contribuindo de forma decidida aos avances en igualdade de xénero. Con todo, hoxe enfrontamos novos retos. A desinformación que minimiza evidencias como as diferenzas de ingresos entre mulleres e homes, a negación mesma da violencia machista e as desigualdades que aínda persisten, supoñen non só un grave perigo para seguir avanzando cara á igualdade plena, senón un intento de reverter os avances conseguidos. A pesar de que o índice de igualdade de xénero de 2024 do Instituto Europeo da Igualdade de Xénero confirmou que España se mantén como o cuarto país máis avanzado en igualdade de xénero dentro da Unión Europea, só por detrás de Suecia, Dinamarca e Países Baixos, temos que demostrar tamén a nosa preocupación polos casos de acoso sexual na esfera pública, que nos obrigan a facer un esforzo na aprobación de protocolos que garantan espazos seguros para as mulleres. Por todo isto, neste 8 de marzo de 2026, a FEMP acorda reafirmar o seu compromiso coa igualdade entre mulleres e homes baseada na igualdade ante a lei e a igualdade de oportunidades, piares dunha sociedade libre e democrática e a loita contra os movementos antixénero que ponen en risco os avances en materia de igualdade. Reiterar a condena de calquera forma de violencia contra as mulleres, física, psicolóxica, sexual, dixital, vicaria, etcétera, e das situacións de explotación vinculadas á prostitución e á trata de seres humanos, así como o apoio ás víctimas e impulsar accións de prevención, sensibilización, atención e coordinación dende o ámbito local. Promover en colaboración cos axentes sociais e no marco das competencias locais iniciativas que favorezan o emprego digno, a reducción da temporalidade e a parcialidade involuntaria e a eliminación da fenda salarial, especialmente naqueles sectores altamente feminizados. Convidar a integrar de maneira transversal e interseccional o principio de igualdade e non discriminación nas políticas públicas locais e reforzar a eficacia, a transparencia e a responsabilidade das actuacións públicas. Reivindicar a necesidade de dotar as entidades locais de financiamento suficiente, estable e finalista para o desenvolvemento de políticas de igualdade, prevención da violencia e atención integral ás víctimas, asegurando que as ditas actuacións non queden supeditadas a conxunturas económicas nin a desigualdades territoriais. Comprometerse a impulsar e recomendarlles aos concellos a aprobación de protocolos fronte ao acoso sexual, así como o fomento de espazos seguros para as mulleres. Denunciar o negacionismo da desigualdade e da violencia machista, que dana de forma substancial a percepción da loita das mulleres para acadar a igualdade plena e reafirmar o rexeitamento frontal á violencia estrutural que padecen as mulleres. A igualdade efectiva entre mulleres e homes exixe non só a eliminación da discriminación formal, senón tamén a garantía de condicións materiais que permitan o exercicio real dos dereitos. Iso require políticas públicas activas orientadas a reducir desigualdades e a fortalecer a cohesión social nos nosos municipios e provincias. Ben. Área de Alcaldía, asunto número 2, señor secretario. Sí, bueno, antes de nada disculpar a ausencia de don Roberto Rodríguez Martínez, que a formulou por escrito por todavía atoparse convaleciente das lesións sufridas no accidente de circulación do pasado 27 de xaneiro. Asunto número 2, comparecencia no recurso PO 14/2026 promovido contra a desestimación presunta da reclamación administrativa do 9 de xuño de 2025 sobre solicitude de caducidade e arquivo do expediente C 11/2024/184 recuperación da Casa Cornide. De conformidade co dictaminado pola Comisión de Portavoces, non se efectuará debate, enunciarase o asunto e pasarase a votación. Ben, pois efectivamente non hai debate, o acordo que se trae a pleno é a personación no recurso enunciado polo secretario e conferir a representación municipal aos letrados da asesoría xurídica. Votos a favor desta comparecencia. Grazas, queda aprobado por unanimidade. Pasamos xa ao asunto número 3. Asunto número 3, delegación mediante o correspondente convenio de colaboración na Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da competencia relativa á convocatoria e desenvolvemento do proceso selectivo para o acceso á categoría de policía do Corpo da Policía Local do Concello da Coruña, quenda libre e por mobilidade. Xa se enviou a todos tamén unha emenda á suxerencia da propia Academia Galega de Seguridade en relación a dous aspectos do convenio que fora inicialmente dictaminado pola Comisión Informativa. Ben, enunciado o asunto, a parte dispositiva xa no propio asunto, procedemos á votación. Asunto número 3, votos a favor. Grazas, queda aprobado por unanimidade. Asunto número 4, señor secretario. Asunto número 4, Dirección de Área de Planificación Estratégica, aprobación definitiva do estudio de detalle da parcela de equipamento cultural de Palavea para a definición de aliñacións, <coughs> ordenación de volumes e concreción de condicións estéticas. Vai ter a palabra o concelleiro señor Lage Tuñas para explicar o asunto. Despois haberá unha quenda única de 4 minutos sen posibilidade de prórroga temporal, tal e como se acordou na comisión de voceiros. Señor Lage, ten a palabra. Bo día a todas e a todos. Traemos hoxe aquí un pasiño máis, un paso esencial para que este mesmo ano os veciños e veciñas de Palavea poidan ver o comezo dos traballos para a construción dunha biblioteca pública con aula de informática no barrio. A nova biblioteca de Palavea responde a un compromiso explicitado pola nosa alcaldesa de levar os servicios e as infraestructuras e equipamentos culturais a todos os barrios da cidade. E o estamos a facer cun barrio, neste caso de Palavea, onde nunca existiron servicios culturais como os que estamos a proxectar e que vai a supoñer un investimento de 1,2 millóns de euros. O Concello vén dando pasos firmes dende fai tempo para avanzar na construción da nova biblioteca. En xullo do ano pasado aprobouse por parte da corporación o cambio do uso da parcela, aprobado neste pleno, como saben, que inicialmente no seu día estaba destinado a mercado e levaba xa un tempo sen uso. Cambiouse a cualificación urbanística de sistema local de equipamento público para un uso cultural. En agosto do ano pasado aprobouse inicialmente o estudo de detalle para o ordenamento dos volumes, estudo de detalle que chega hoxe aquí para a súa aprobación definitiva e que resulta preciso para deseñar un edificio acorde ás necesidades do barrio. O impulso a este equipamento tamén forma parte dos acordos orzamentarios para o ano 2026 e forma parte dun compromiso establecido dentro do Plan de Barrios 2025-2027. Cabe recordar, ademais, que na pasada semana <clears throat> aprobou a Xunta de Goberno Local xa a primeira fase dos traballos. A licitación desta primeira fase dos traballos que vai a consistir na retirada do antigo mercado para deixar a parcela libre e poder edificar nela a biblioteca. Neste segundo trimestre do ano 2026 presentarase o proxecto por parte do Goberno municipal a todos os veciños e poderase impulsar definitivamente un equipamento que deberá estar rematado antes de que finalice o ano 2027. Cando se finalice a primeira fase, coa demolición do actual inmueble, que se vai executar xa nun curto prazo, procederase á licitación desa segunda fase, despois de presentar o proxecto da construcción da nova biblioteca. Trátase, en definitiva, de dar todos os pasos precisos, que non son poucos, para poder poñer en marcha unha actuación demandada longamente pola veciñanza e que busca aportar recursos culturais e formativos ao barrio. Pensamos que este é un bo exemplo de como un goberno local, pouco a pouco, pode ir mellorando a vida dun barrio, neste caso o barrio de Palavea. Cando chegou Inés Rey á alcaldía, falábamos sempre de que non houbera barrios de primeira e barrios de segunda, e de ir traballando con planificación para nun período razonable de 8 ou 10 anos que se eliminaran as asimetrías e poder dotar. na medida das posibilidades orzamentarias, a todos os barrios da cidade con equipamentos ou socioculturais ou de amplo espectro multisectorial que permitira aos veciños e ás veciñas millorar os servicios que reciben. No seu día, se nos referimos a este barrio, se dou un paso importante xa no primeiro mandato, coa construcción dunha pasarela que permite hoxe cruzar con seguridade despois de moitos anos, de moitísimos anos de demanda veciñal. Unha inversión, por certo, do Goberno de España, longamente reclamada tamén por este goberno, ademais das reivindicacións veciñais, e que tuvo proxecto, tuvo execución e hoxe todos os veciños e veciñas podemos disfrutalo. Non só iso, hoxe tamén nesa política de dotar de servicios aos barrios hai novos espacios de estacionamento e hoxe tamén hai unha conexión coa rede de Bicicoruña cunha estación propia. Creo que o que se están dando son pasos tamén para reducir as diferencias existentes entre o segundo anel, a periferia e o centro. Esa aposta polos barrios se traduce no día a día en actuacións moi pequenas, pero moi constantes, e tamén noutras, como isto que traemos hoxe aquí, que forma parte dun expediente para dotar finalmente dun equipamento novo a este barrio. Isto formou parte dos acordos orzamentarios porque se entendía que era unha prioridade e por iso poñemos o acento en dotar de novos equipamentos aos barrios, en lóxica coherencia cos acordos e coas dotacións orzamentarias. Entendemos que é a mellor forma de facer cidade e de demostrar tamén que a política é útil para os cidadáns, para dotarnos de mellores servicios e de novos equipamentos. Nada máis e moitas gracias. Ben, moitas grazas. Comenzamos o debate. Ten a palabra polo Bloque Nacionalista Galego a señora Veira. Sí, moi bo día a todas e a todos os compañeros e compañeiras da corporación, funcionariado que permite que hoxe teña lugar esta sesión plenaria, os medios de comunicación que seguen este pleno e tamén os veciños e veciñas. E quixera comezar mandándolle un saúdo e o noso afecto ás persoas que se manifestaban hoxe na Praza de María Pita, as traballadoras e os traballadores do programa de Lecer e tamén as súas usuarias. Ben, en canto ao asunto que hoxe nos ocupa, en primeiro lugar imos anunciar o noso voto favorable. Estamos de acordo efectivamente con que Palavea teña unha biblioteca pública, que teña un equipamento cultural. Isto, como ben se sabe, forma parte dos acordos asinados co Partido Socialista desde o BNG, mais queremos resaltar que non só asinamos e acordamos a construción dunha biblioteca pública no barrio de Palavea, tamén o fixemos no barrio de Novo Mesoiro. Non sabemos os avances, si é que os está habendo para conseguir esta biblioteca nese barrio, que é fundamental, sabendo, pois, a cantidade de rapazada que vive alí e a cantidade e a demanda que hai nese barrio para que haxa ese equipamento cultural. Así que sí que nos gustaría que o Goberno nos aclarase en que fase está a construción da biblioteca de Novo Mesoiro que está acordada co BNG. Despois, sí que nos gustaría recoñecer que efectivamente é un equipamento cultural longamente demandado polas veciñas e polos veciños desde hai moitos, moitos anos e, polo tanto, imos votar a favor. Mais tamén queríamos facer un par de reflexións ao respecto. A primeira é, se o Goberno municipal lle gusta tanto gabarse, non, da maravillosa rede de bibliotecas municipais que temos na Coruña, gustaríanos saber se o Goberno municipal, se desde a concellería que se impulsa este asunto, se está consultando co Servizo Municipal de Bibliotecas o impulso desta infraestructura cultural, porque entendemos que se terá que inserir dentro desa rede municipal de bibliotecas e creemos que debería de ser así, que se debería de estar falando con ese servizo que ao fin e ao cabo vai ter que coordinar todo o que se faga nesta biblioteca que vai haber en Palavea. E ademais creemos que vai haber que reforzar efectivamente ese servizo con persoal e isto é unha cuestión bastante importante, non? Ademais dunha cuestión que xa comentei cando se trouxo aquí a modificación puntual do PXOM, que é, pois efectivamente cales van a ser as características constructivas desta biblioteca, porque hai uns parámetros que indican, bueno, cales son os metros cadrados que vai ter que ter esta biblioteca en función da poboación que vai ter que atender. Polo tanto, todo isto entendemos que se ten que poñer enriba da mesa nalgún momento e que o goberno municipal ten que explicar pois a que barrios, a que núcleos de poboación vai atender esta biblioteca, non? Para rematar xa, quixera facer unha reflexión tamén, porque o PXOM o que nos obriga é a que dotemos da contorna desta biblioteca dun aparcadoiro a menos de 200 metros. O que di a memoria deste estudo de detalle é que terá que ser un aparcadoiro público en concesión, e nós queremos aproveitar para que o goberno municipal o que reclame é un aparcadoiro público en concesión na contorna de Palavea que tamén sirva de aparcadoiro disuasorio, xa que estamos nun lugar cercano á saída da cidade ou á entrada da cidade, podíamos aproveitar para que bueno, pois se faga un aparcadoiro disuasorio que estea ben conectado con transporte público e que, como dicimos sempre, pois impida que haxa esta entrada masiva de vehículos na nosa cidade. Nada máis. Moitas grazas, señora Veira. Turno do Partido Popular. Señor Deus. Gracias. Buenos días a todos los compañeros de este pleno, a todos los funcionarios y a todos aquellos que nos siguen por streaming. El asunto que tenga este pleno trata de la aprobación definitiva del estudio de detalle en la parcela del actual mercado de Palavea. En el pleno de julio de 2025 se aprobó en esta parcela un cambio de uso que consistió en sustituir el uso de equipamiento público de abastecimiento del actual edificio a uno de equipamiento público cultural, con el voto a favor del Partido Popular. Lo primero que me gustaría decir es que sorprende que un asunto de índole urbanística sea sustraído de la Concejalía de Urbanismo y trasladado a ese departamento de Planificación Estratégica que va acaparando aquellos temas que se sacan de otras concejalías, quitándoles de esta forma su capacidad de gestión. Este departamento de Planificación Estratégica que emponzoña todos aquellos asuntos que acapara, y recuerdo que emponzoñar, según la RAE, significa corromper, dañar o echar a perder algo. Me quedo con esta última acepción, echar a perder algo. Y es que temas para demostrarlo están encima de la mesa. El convenio de Pocomaco, rechazado por los comuneros, el convenio de as Xubias, de la mano de la señora Pardo de Vera, a la que había que existir muchas más como ella, el convenio del Parque de Oza, judicializado, o el Mundial 2030. A la vista está que nuestro grupo municipal es el único que está ejerciendo su labor de oposición en este salón de plenos, vista la complicidad con la que el BNG actúa con este gobierno municipal. Y pueden estar seguros que tanto el que les habla como mis compañeros del grupo municipal del Partido Popular no vamos a dejar de cumplir con nuestra obligación de confrontar, que según la RAE significa comparar una cosa con otra, nuestro proyecto de ciudad con un proyecto agotado, sin ideas, sin liderazgo, sin equipo y, sobre todo, sin ganas. A Coruña se merece otra forma de gobernar, otra forma de hacer las cosas. Y no vamos a dar ni un paso atrás a pesar de los insultos, las descalificaciones y las amenazas. La tramitación de este asunto es un claro ejemplo de más de lo mismo. Si la tramitación del cambio de uso fue meteórica, quiero recordar que menos de un mes antes de su aprobación en el Pleno, de la misma forma se ha actuado con la aprobación de este estudio de detalle, que es el instrumento que debe fijar la ordenación urbanística, la definición de volúmenes edificables en la parcela. Este estudio de detalle pretende posibilitar la implantación de un nuevo uso cultural, una biblioteca, realizando la demolición total del actual edificio. Los vecinos desconocen el proyecto y la actuación, y les sorprende que no se tomase la decisión de rehabilitar el edificio existente, que ya dispone de un espacio que se está utilizando como sala de usos múltiples, reformándolo o incluso ampliándolo. Decisiones similares se tomaron en otros edificios, como el Mercado de Santa Lucía, en donde se decidió mantener la estructura actual. ¿Cuáles son las consecuencias de esta decisión? Pues la necesidad de tener que justificar el no cumplimiento de la dotación de plazas de aparcamiento dentro de la parcela para un edificio destinado a equipamiento público. Y se han visto obligados a teorizar proponiendo la construcción de un aparcamiento subterráneo en una parcela clasificada como espacio libre público, situada al oeste del barrio y que ya en la actualidad está siendo utilizada por los vecinos como aparcamiento en superficie de vehículos. En el documento que se trae a este pleno solo figura la intención de abordar esta actuación, ni los plazos para ejecutarla, ni la dotación presupuestaria. Otro brindis al sol de un gobierno municipal que desde que es gobierno, 7 años ya, ha dejado de invertir en los barrios más de 400 millones de euros, todo un récord para un gobierno que presume de disponer de los presupuestos más altos de la historia. Si llama algo la atención es la mención que se hace en la memoria del estudio de detalle a la modificación puntual de la norma zonal 8 de equipamientos. La misma prisa que se han dado en realizar esta tramitación, tenemos que exigírsela para todos aquellos equipamientos, tanto públicos como privados, que continúan esperando por esa modificación puntual desde que fue aprobada inicialmente en el pleno de octubre de 2022. Va a hacer casi 4 años. No se entiende esta dejadez en la aprobación definitiva de la modificación de esta norma zonal 8 cuando sabe que cuentan con la unanimidad de este pleno. Los coruñeses no se merecen que este gobierno municipal los prive de tener mejores colegios, mejores instalaciones deportivas, mejores hospitales, mejores centros asistenciales o mejores equipamientos religiosos. Incluso la universidad sigue esperando por esta modificación de esta norma zonal 8. Todos ellos llevan años de espera y son los principales afectados por tantas promesas incumplidas. Nueva biblioteca. Pero saben ustedes que el servicio está actualmente prestado en precario. Hay 69 trabajadoras sin saber qué será de su vida laboral. La Comisión de Bibliotecas nace al respecto. A alguien se le ocurrió pensar que a lo mejor sería más importante definir y aclarar cómo y de qué manera se prestará el servicio que crear más espacios para gestionar. Evidentemente es una buena noticia que se creen equipamientos. Grazas, señor Deus, rematou o tempo. Señor Lage, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, darlle as grazas á señora Veira pola súa intervención e polo apoio manifestado por parte do BNG a este punto da orden do día. Efectivamente, forma parte dos compromisos, a dotación, concretamente a Novo Mesoiro e a Palavea, de novos equipamentos culturais. Neste caso estámonos a referir e traemos aquí a pleno o que é un asunto que está moito máis avanzado que o de Palavea. O que sí lle podo decir, non teño ningún problema, señora Veira, todo o contrario, xa o sabe, estamos traballando no proxecto de Novo Mesoiro, esperamos neste primeiro semestre do ano poder darlle información cumprida cando teñamos algo que contar, para non xerar, digamos, unha expectativa nos prazos temporais que poida xerar algún contratempo. Vamos a ir sobre seguro, pero en calquera caso, para nós forma parte tamén das prioridades e, como vostede ben dixo, que é unha demanda veciñal que este goberno vai intentar atender, non? Efectivamente, coincido con vostede, este goberno está facendo unha aposta pola rede de bibliotecas públicas e, neste sentido, o que se faría é unha ampliación da rede. A min alégrame escoitar que se reivindique a rede de bibliotecas públicas, unha rede de bibliotecas públicas que foi creada por un goberno socialista, encabezado por don Francisco Vázquez, e unha rede de bibliotecas que vai a ser ampliada tamén por unha socialista ao fronte do goberno municipal, como é a nosa alcaldesa Inés Rey. Sempre a aposta pola educación e pola cultura vén por parte de organizacións políticas do ámbito da esquerda, e eu creo que eso queda reflexado tanto nos compromisos económicos orzamentarios como nas accións dos diferentes gobernos. Creo que dotar os barrios de novos equipamentos, mellorar a rede de bibliotecas públicas, creo que é unha decisión que podemos compartir ampliamente máis alá do espectro, incluso político partidario. Creo que hai unha maioría social que está a favor de que se dote a todos os barrios dos mellores equipamentos posibles, tendo en conta, pois, tamén a lóxica sostenibilidade financieira. Introduxo outro elemento, señora Veira, que me parece importante destacar. Falaba vostede de que se podan mellorar a captación de aparcamento, incluso dos aparcamentos disuasorios. Solo informalos, por si non coñecen o dato, o aparcamento disuasorio ao que se fai referencia. Concretamente, o de Palavea Pedralonga está en funcionamento dende o 20 de xaneiro de 2025 con 55 prazas, o cal non impide que se fagan outras actuacións, que a min paréceme ben o que vostede dixo, se poidan facer outras actuacións que reforcen ou amplíen este tipo de espacios. Entre outras cuestións, porque creo que son elementos de complementariedade imprescindibles tamén na propia política de mobilidade á que vostede ten feito alusión en máis ocasións. Bueno, creo que ata aí a parte que eu creo que é de construcción e de explicación, estamos apostando por un novo equipamento público. Eu, señor Deus, respeto a súa posición, non a podo compartir. Vexo que a preocupación é que os equipamentos e dotacións, todos os novos equipamentos e dotacións, non lles parece ben onde están ubicados, é unha decisión da alcaldía, están ubicados no ámbito da planificación estratéxica. Esta é unha nova dotación e un novo equipamento para reforzar un barrio. Espero que, igual que vostedes fan as críticas que consideran, pois que todos os veciños e veciñas poidan escoitar a súa intervención, porque a verdade é que teñamos escoitado críticas de todo o pelaxe. Agora, o que menos esperaba é que a crítica fose pola celeridade. O sea, que a crítica sexa a que se faga con axilidade, con celeridade, unha biblioteca en Palavea, pois a verdade é que dá que pensar. Non o vemos igual, entendemos que todo o que sexa ser áxiles é positivo e dá boa mostra de que o goberno se toma en serio pois todos os compromisos que ten. Uns saen antes e outros saen despois, pero que todas as críticas que nos fagan sexan que somos moi áxiles, como vostede acaba de decir, e que critique a celeridade. Bueno, benvida a crítica, nada máis e moitas gracias. Rematou. Procedemos á votación deste asunto número 4. Votos a favor. Grazas, queda aprobada por unanimidade. Asunto número 5, señor secretario. Asunto número 5, Dirección de Área de Cultura, Servicio de Cultura e Memoria Histórica, declaración da non caducidade do procedimento de revisión de oficio dos acordos de 3 de xullo de 1962 de allamiento mediante poxa pública da Casa Cornide e do 2 de agosto de 1962 de adxudicación mediante poxa pública da finca de propiedade municipal co fachada Rúas Damas, Porta de Aires e Veeduría e aprobación da continuación do citado procedimento de revisión de oficio. Ben, ten a palabra o concelleiro de Cultura, señor Castro Prado, e despois hai unha quenda única tamén de 5 minutos. Moitas grazas, señora alcaldesa. Antes de comezar a explicar, non, o contido e o obxecto da proposta que se leva ao pleno da Corporación Municipal ao respecto da declaración da non caducidade do expediente de referencia, quero facer un agradecemento público a todo o persoal municipal da área de cultura que ten traballado con moitísima implicación, tanto no desenvolvemento deste expediente como nas cuestións que lle afectan tan esencialmente como son as de carácter, digamos, máis de recaba, bueno, de estudo, de investigación e de solicitude, non, a outras administracións, fundamentalmente a Administración Xeral do Estado, de documentos e información historiográfica para poder fundamentar un expediente que xa se ten dito neste pleno en máis dunha ocasión que é complexo no xurídico e tamén no histórico e que efectivamente por esa razón debe ser abordado con rigor, non? Un rigor que, como é lóxico, leva aparellado a realización dun traballo inxente por parte de moitas persoas. Quero agradecer tamén os estudios históricos previos, non, ao inicio deste expediente con respecto a Casa Cornide, e quero, como non pode ser de outro xeito, tamén agradecer, e así figura na propia proposta, non, referenciados o traballo desde o punto de vista máis xurídico, tanto da Secretaría Xeral, do Secretario Xeral desta Corporación Municipal, como do profesor Carlos Aymerich Cano, reputado administrativista da nosa universidade. Ben, entramos entón no fondo da cuestión, o informe proposta que se leva ao pleno no día de hoxe, ten como obxectivo a non declaración da caducidade do expediente de referencia. Un expediente que o que pretende é a revisión de oficio e a conseguinte declaración da nulidade tanto do acordo do 3 de xullo de 1962 de alleamento mediante posa pública con aprobación dos pregos de condicións, non, polo que se rexería o procedimento de posa pública para a venda da Casa Cornide, como o acordo de 2 de agosto de 1962 de adxudicación mediante posa pública da finca propiedade municipal con fachada ás rúas de Damas, Porta de Aires e Veduría a don Pedro Barrié de la Maza. Ben, vou explicar someramente, para non estenderme demasiado e non facer isto moi longo, non, e tedioso. Se inicia o procedimento, como é sabido, por un acordo plenario, órgano competente para o mesmo, e se dá audiencia, como non pode ser de outro xeito, ás partes interesadas. Formúlanse alegacións por parte de don Francisco Franco Martínez Bordiú, faise unha proposta de resolución das mesmas e continúase, efectivamente, no sentido de desestimalas e continúase co expediente remitindo solicitude de informe como preceptivo ao Consello Consultivo de Galicia. Neste sentido, e unha vez que estábamos con esta tramitación, se recibe por parte non da área de Cultura, da Concellería de Cultura, un escrito de Francisco Franco Martínez Bordiú en representación da Sociedade Pristina SL e dos seus irmáns e irmás, no, onde solicita a declaración de caducidade do expediente de recuperación da Casa Cornide por entender que ten decorrido o prazo máximo para dictar resolución. Diante desta solicitude, recábanse diferentes informes xurídicos, como facía mención antes, non? Un informe emitido por don Carlos Aymerich Cano, profesor da Universidade da Coruña, onde, despois de realizar unha serie de exposicións e argumentacións de carácter xurídico, tanto desde o punto de vista da legislación aplicable como desde o punto de vista da xurisprudencia, non?, que podería tamén terse en conta para a resolución desta solicitude da familia Franco, onde se conclúe, finalmente, tamén citando a sentenza do Tribunal Supremo de 14 de marzo de 2024, que a posibilidade de excluir a caducidade dos procedementos administrativos por interese xeral ou conveniencia rexe tanto se os procedementos foron iniciados polo interesado e a administración, sendo aplicable a referida exclusión aos procedementos de revisión de oficio de disposicións e actos nulos de pleno dereito. Que quere dicir isto? Que efectivamente o que temos que examinar é si existe, non, ese interese xeral, non, que determinaría pois efectivamente a ausencia dese prazo, non, de caducidade. Neste sentido, a Secretaría Xeral desta corporación emite informe onde conclúe que existe ese interese xeral suficiente que xustifica a non caducidade do procedimento de revisión de oficio e a continuidade da tramitación do mesmo ata a resolución que legalmente proceda. Ben, por tanto, e á luz de ambos informes xurídicos e do contido do expediente e da súa tramitación, o Pleno do Concello da Coruña pode e debe declarar que o procedimento de revisión de oficio iniciado para a declaración de nulidade dos acordos de 3 de xullo e de 2 de agosto de 1962, respectivamente, e a aprobación da posa para allear a Casa Cornide e de adxudicación do inmóvel a Pedro Barrié é unha cuestión que afecta ao interese xeral. Creo que esta afirmación pode ser compartida por todo o mundo. Aínda así, efectivamente, convén fundamentala. Creo que estamos diante de cuestións de orde pública, estamos diante dunha cuestión que, efectivamente, pola gravidade dos motivos, non, que vician de nulidade ambos acordos, non, requiren, obviamente, de a declaración dese interese xeral. Tanto pola importancia do retorno ao patrimonio municipal dun inmoble que efectivamente ten unha simboloxía moi importante, como efectivamente, como decía, da gravidade dos motivos que vician de nulidade eses acordos. Entonces, debemos, no?, e creo que iso é indiscutible, concluir que resulta acreditada a concorrencia dese interese xeral necesario para declarar a non caducidade do procedimento de revisión de oficio da adxudicación da Casa Cornide. Reitero, dadas as graves irregularidades detectadas nos acordos de 1962 e a relevancia e interese público do ben afectado. E tamén, Creo que eso forma parte da orde pública, non, que informa o interese xeral da necesidade de restaurar a legalidade administrativa e o adecuado exercicio das potestades públicas nunha acción que garda relación directa tamén coa aplicación da propia Lei de Memoria Democrática, unha lei que efectivamente nos obriga a todas as administracións e que é de obrigado cumprimento xa non só legal, senón efectivamente moral. Por todo isto, proponse ao Pleno da Corporación declarar a non caducidade do procedimento de revisión de oficio dos acordos de 1962 por considerar que afectan ao interese xeral tanto polo carácter de orde pública e a gravidade dos motivos de nulidade, como efectivamente pola relevancia que ten neste caso, como decía, a aplicación da lei. E de conformidade con esta proposta, continuar o procedimento de revisión de oficio de ditos acordos de 1962 até que exista xa unha resolución definitiva que será cuestión de ben pouco tempo. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Castro. Turno para o BNG. Señor Jorquera, ten a palabra. Grazas. O BNG vai votar a favor da declaración de non caducidade e, por tanto, da aprobación da continuación do procedimento de revisión de oficio dos acordos do 3 de xullo e 2 de agosto de 1962 relativos á Casa Cornide. Trátase dun paso necesario para facer posíbel a súa restitución ao patrimonio público e tanto o informe da Secretaría Xeral do Concello como o aportado polo profesor Carlos Aymerich fundamentan que a declaración de non caducidade está motivada por unha cuestión de interese xeral. E tamén o informe de Secretaría Xeral, neste caso do 23 de abril de 2024, e o informe do profesor Aymerich aportan numerosos datos para fundamentar como os acordos que se someten a revisión son nulos de pleno dereito. Dunha banda, houbo evidentes infraccións no procedimento de adopción daqueles acordos, segundo a propia normativa vixente naquel momento. Nin se respectaron os prazos para a convocatoria das sesións plenarias, nin se cumpriron cos requisitos formais mínimos. Pero, ademais, entre outras cousas, incumpriuse de xeito fragrante a lei de 10 de decembro de 1931, para a protección do patrimonio artístico, arqueolóxico e histórico, modificáronse de xeito sustancial e ilegal as condicións establecidas na poxa para que Barrié de la Maza puidese transferir a propiedade aos Franco e vulneráronse as causas de incompatibilidade establecidas no regulamento de contratación das corporacións locais. Mais se aínda así alguén ten algunha dúbida de que a Casa Cornide é un ben expoliado polos Franco, froito dunha operación fraudulenta, abonda ler a carta remitida por Ricardo Catoira, secretario persoal da Casa Civil do Caudillo, ao seu secretario de Facenda, Juan Sánchez Cortés y Dávila, dando conta dos resultados da operación. Unha carta que saíu á luz gracias ao traballo de investigación realizado por Carlos Babío e Manuel Pérez Lourenzo, autores de Meirás, un pazo, un caudillo, un expolio, obra publicada pola Fundación Galiza Sempre, cando tiña a honra de a presidir. Leo textualmente, porque paga pena. Mi querido amigo, tengo el gusto de comunicarle que hoy por fin ha terminado el plazo para la subasta de la célebre casa que tanto deseaba su excelencia. Hoy también se reúne el pleno para adjudicarla a un particular y éste venderla a la señora. Así se lo hemos explicado a su excelencia, por ser la mejor fórmula, ya que de esta forma no se hace una adjudicación directa de bienes que fueron del Estado al propio caudillo. Los señores están encantados porque han logrado el deseo de poder tener una casa en La Coruña para que cuando tenga que desplazarse la señora no haya necesidad de abrir el Pazo de Meirás, que en tantas molestias origina por lo grande que es esta residencia y el número de criados y servidores que necesita. Creo que este texto que acabo de reproducir abonda para ilustrar como os francos se apropiaron a través dunha operación fraudulenta da Casa Cornide. Un exemplo ben claro da corrupción estrutural do réxime franquista e do propio dictador e a súa familia. Mais aínda que vaiamos votar a favor, quero expresar a nosa preocupación pola laxitude coa que está tomando este asunto o Goberno municipal. O 12 de setembro de 2019, no primeiro pleno ordinario do pasado mandato, aprobouse por unanimidade unha moción do BNG na que se instaba ao Concello a iniciar os trámites para interpoñer accións legais para reclamar a restitución do Concello da Coruña da titularidade da Casa Cornide. Desde o verán de 2020, o Goberno local dispón dun estudo histórico e desde o 14 de decembro de 2020 dispón tamén dun informe xurídico sobre as vías de recuperación da Casa Cornide para o patrimonio público. E houbo que agardar o 2 de maio de 2024 para que se sometese á aprobación do Pleno o inicio do procedimento de revisión de oficio. Un procedimento que está avanzando cunha lentitude exasperante. Pero, ademais, aínda que previamente sexa necesario a revisión de oficio dos acordos plenarios para anular os acordos administrativos, inexorablemente haberá que recorrer á vía civil, a única que tería efectos legais sobre a titularidade da Casa Cornide, pois é un paso necesario para anular o acordo de compravenda asinado entre Barrié de la Maza e a familia do ditador. Velaí a importancia de que esta parte do proceso non se dilate no tempo indefinidamente si de verdade queremos recuperar a Casa Cornide. Mais, por desgraza, parece que vostedes están tomando esta cuestión coa mesma falla de interese que coa aplicación da Lei da Memoria Democrática. Cando van dar traslado ao Pleno das conclusións e propostas do Instituto Cornide? Porque están incumprindo o acordado no Consello da Memoria Democrática. Para cando a retirada de honras e distincións a persoas vinculadas ao golpe do 36 e a ditadura franquista? Por exemplo, a Sergio Peñamaría de Llano. Aparte do seu historial como represor, era o alcalde da Coruña en 1962. Sen a súa complicidade non tería sido posible a apropiación polos Franco da Casa Cornide. Ou, por exemplo, xa conclúo, a Pedro Barrié de la Maza. Perdón, señor Jorquera, desculpe. Sinto moitísimo. Mire, actúen, non aborden esta cuestión como un simple trámite administrativo e déanlle o impulso político que precisa. Grazas. Turno para o Partido Popular. Señor Gracias, Lorenzo. Señora alcaldesa. Buenos días a todos y a todas. La verdad que, como siempre, les he escuchado atentamente y han hecho ustedes un resumen de todo lo actuado. Es cierto, y tiene usted razón, señor Jorquera, el tiempo que se toma este gobierno para sacar adelante los temas, porque realmente el primer acuerdo que se tomó sobre iniciar este procedimiento de recuperar la Casa Cornide creo que es del año 2019, del 12 de septiembre, una moción. Luego se tardaron casi 5 años, 5 años, hasta el 2 de mayo de 2024, para iniciar, también para aprobar por este gobierno municipal el inicio del procedimiento de revisión de oficio. Han pasado desde esa fecha 1 año y 10 meses y ahora resulta que este procedimiento pues caducó, que es algo que tenemos que poner, que decir y denunciar. Y caducó porque este gobierno, el que caduquen los temas, es ya es algo normal. Pero a mí por eso me llama un poco la atención, la pasión que se ponen ustedes en público respecto a estos temas, ¿no?, de recuperación de la Casa Cornide, y luego, por otro lado, el escaso interés que tiene este gobierno municipal, que usted es cómplice de todo esto que está pasando, para sacar adelante estos temas. Porque ya le dije, la caducidad, que caduquen en este concello, en este gobierno municipal, los expedientes, ya es algo que está normalizado. Le puedo recordar, si quiere, cantidad de expedientes que han caducado. La concesión de Nustián, la concesión de la recogida de la basura, que ya se anuló la adjudicación, la concesión del bus urbano, la concesión de las bibliotecas, la concesión de la grúa, la concesión de todas las instalaciones deportivas, también la suspensión das percebeiras, que tuvieron un año y tuvieron que volver a buscar una triquiñuela para volver a suspender, etcétera. O sea que es algo normal, por eso a mí me llama la atención cuando en la primera intervención se decía que este gobierno tenía mucha rapidez en agilizar los temas. Pues ya ven, estamos aquí con este tema y con todos los que he denunciado, porque han caducado. Porque este gobierno presume de trabajar, pero gestiona mal. Ou non gestiona. E son mucho de vamos facer, estamos facendo, pero ao final non se lles nota. E como quieren arreglar ahora esta chapuza? Porque claro, han dejado caducar el expediente. Eso es una realidad. Y han dejado caducar el expediente, entonces, ¿cómo se arregla? Bueno, pues vamos a buscar una solución legal que es el declarar que es de interés municipal. Bueno, y esto es lo que decía el señor Castro, que es abordar con rigor los temas. Mire, el problema es que llegamos tarde. Llegamos tarde porque si ustedes estuvieron atentos a lo que hoy aprobamos en el Pleno, en el primer punto se hablaba del personamiento en un procedimiento judicial respecto a la declaración de caducidad de este expediente. Con lo cual, por mucho que nosotros aprobemos hoy aquí ahora esto, la decisión va a corresponder a un juzgado. Son los jueces los que van a determinar si el expediente está o no caducado, son los jueces los que van a determinar si al final la Casa Cornide va a revertir otra vez al patrimonio municipal, incluso son los jueces los que nos van a decir en cuánto hay que indemnizar. Porque esto también es claro, la ley es muy clara al respecto. Si anulamos unos acuerdos municipales, luego hay que indemnizar a los perjudicados y no sabemos hasta el día de hoy cuánto nos puede costar este procedimiento, porque ya digo, esto no va a ser gratis. O si no, léanse la ley del procedimiento administrativo. Pero ya digo, nosotros, al ser una causa de interés general, tal como dice el informe del secretario, por supuesto, vamos a votar que sí. Porque siempre cuando está el interés de la ciudad por encima, nosotros siempre hemos votado que sí. No como ustedes, señor Jorquera. Le puedo recordar en ciertos temas de interés general para la ciudad que ustedes votaron en contra, como fue el convenio marco del nuevo CHAC, ¿se acuerdan? En el año 2021, y tampoco el convenio de los accesos al CHAC del año 2023, que votaron ustedes en contra, o también la reforma de la estación intermodal, cuando es el convenio marco, ¿no? En el año también 22, ¿no? La reforma del Pejón. Porque claro, ustedes también tienen días. Yo la verdad que les observo y veo que en ciertos temas de interés general voten en contra y en otros me llama poderosamente la atención que voten a favor, como ha sido, por ejemplo, en el convenio para darle a Xuvias a un fondo de inversión extranjera, o también como votar a favor al convenio de construir torres de 17 alturas en Oza. Pero bueno, esto cada uno tiene sus prioridades, ya sabemos cómo es y cada cual va a defender las suyas, pero yo sé claramente cuáles son las nuestras y por tanto, lo primero es la primera prioridad por encima de todo es los intereses ciudadanos. Por eso vamos a votar a favor. Por supuesto vamos a votar a favor, porque bueno, el procedimiento sigue, ya les he dicho pues, los pormenores que pueden ocurrir en este procedimiento, es de interés general, lo ha dicho el secretario, pero ya digo, ustedes han dejado que caducara el expediente, han dejado que caducaran muchísimos expedientes en este concello, sobre todo respecto a las concesiones, y seguramente también lo único que va a caducar dentro de... O micro, señor Lorenzo, que non se grava senón. Lo que va a caducar dentro de poco, se lo van a decir ustedes los ciudadanos, va a ser este gobierno municipal que seguramente el 23 de mayo del 2027 caducará su falta de capacidad de gestionar esta ciudad. Muchísimas gracias por su atención. Moitas grazas, señor Lorenzo. Turno para o goberno, señor Castro. Señor Lorenzo, non deixamos que caducara nada porque non caducou. Igual entramos nun bucle aquí de carácter xurídico, pero a realidade é que o expediente non caducou. Bueno, eu moi brevemente agradezo o apoio de ambos grupos a declaración da non caducidade do expediente, pero quero facer unha reflexión breve que me vén á cabeza e sobre todo nun momento como o actual, non, onde parece que os dereitos fundamentais o respeto á legalidade, tamén de carácter internacional, parece que está, non parece non, seguramente, e con toda seguridade, está en cuestión. E nun momento onde efectivamente a reacción camiña sin ningún tipo de rubor, pisando os dereitos das persoas, das nacións, creo que todos aqueles que creemos na democracia de forma absolutamente radical e esencial, deberíamos poñernos de acordo e nunha cuestión que creo que é básica. Non aproveitar temas tan importantes como o presente. Para facer un aproveitamento, digamos, puntual, coxuntural, non? De certas cuestións. Me explico. Non teño ningún problema en explicar, o que pasa eu creo que nin o tempo, non? Nin o obxecto deste debate ese, que é o Consello da Memoria Democrática, non? Como órgano consultivo que formula propostas e emite opinións, non? Pero que como órgano consultivo efectivamente non adopta acordos. Dito todo isto, e sin ánimo de restarlle importancia a ese órgano, este goberno municipal non está incumplindo o que se fala, o que se propón, nin moito menos o que se consensúa no seu seno. Non sei se ao mellor hai unha interpretación errónea ou unha transmisión errónea da información. En calquera caso, como é un órgano que elabora, como non pode ser de outro xeito, actas das súas reunións, podemos aclaralo en calquer momento. En todo caso, eu non vou entrar nun debate que creo que só beneficia a todos aqueles que efectivamente traballan precisamente na liña contraria a que traballamos as forzas políticas progresistas. Non vou a valorar se aquí estiveron antes gobernando durante un mandato coa Lei de Memoria Histórica xa en vigor, non? Outros grupos políticos, e se fixeron ou non fixeron, se iniciaron ou non iniciaron expedientes tan importantes como a recuperación da Casa Cornide, porque creo que eses debates non nos benefician, só benefician precisamente, reitero, a todos aqueles que non queren mover nada, ou que precisamente sí queren mover, o que queren é romper os marcos de convivencia democrática. Non teño ningún problema en facer autocrítica, as cosas se poden facer máis rápido, mellor, pero desde logo sí que quero reivindicar que en ningún caso se fan contra a vontade democrática de avanzar na aplicación da Lei de Memoria Democrática. Non houbo ningún mandato municipal onde houbese maior colaboración con todas as entidades memorialísticas por parte dun goberno que o actual. Tanto coa Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica, coa Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica, coa Cátedra da Memoria Democrática da Universidade da Coruña, e incluso incorporando nas accións de divulgación e de defensa da memoria democrática a institucións tan importantes, non, como a Fundación Castelao, como na nosa cidade o propio Círculo de Artesáns, como non a Asociación Cultural Alexandre Bóveda, a SPG, Real Academia Galega, a Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, con quen se ten traballado profusamente no impulso de exposicións, roteiros de memoria, ciclos de conferencias, actividades divulgativas e iniciativas de investigación histórica orientadas á dignificación das vítimas da represión franquista e á transmisión pedagóxica da memoria democrática. Creo que con accións tan importantes, non, como a de o soterramento dos restos de Francisco Miguel, que creo que pasará á historia desta cidade e da memoria democrática do noso país. Que se pode facer máis, seguramente, pero que non se pode efectivamente trasladar a idea de que non hai un compromiso claro e rotundo do goberno da nosa alcaldesa coa memoria democrática e co impulso, que tamén creo que é moi importante, de toda a obriga de carácter pedagóxico que temos en virtude desa lei de memoria democrática. Agradezo, como decía ao principio, o apoio de ambos grupos a este expediente, que agardemos traballando con rigor que teña bo porto e que contribúa, non, a poñer un chanzo máis moi importante na restitución democrática da historia da nosa cidade. Moitas grazas, señor Castro. Remata aquí o debate. Procedemos á votación deste asunto. Votos a favor. Grazas, queda aprobado por unanimidade. Pasamos xa ao derradeiro asunto da parte resolutiva, o asunto 6, señor secretario. Pode saír, señor Jorquera. Pode saír. Señor Jorquera, pode saír. Dirección de Área de Urbanismo, Servicio de Planeamiento e Xestión do Solo, expediente de aprobación definitiva da modificación puntual número 12 do Plan Xeral de Ordenación Municipal da Coruña para a incorporación de novos elementos ao catálogo de protección. Ben, ten a palabra o señor Díaz Gallego, concelleiro de Urbanismo. Despois hai unha única quenda de 3 minutos. Señor Díaz, cando queira. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, como sabe bien esta corporación, el pasado 15 de enero trajimos para aprobación provisional el documento. de modificación puntual del catálogo del Plan General de Ordenación Municipal de A Coruña, y hoy lo que traemos a este pleno municipal es de aprobación definitiva después de un largo proceso de tramitación que, como decíamos en aquel pleno, tanto el de octubre como el de enero, se inició en el 2018, ¿no?, con ese inicio, esa aprobación inicial de la modificación puntual del Plan General de Ordenación Municipal de A Coruña, y que, bueno, que tuvo varias vicisitudes, entre otras, bueno, pues esa separación en dos documentos diferentes, la separata 1, que tuvo su aprobación en el mandato pasado, y la separata 2, que es la que aprobaremos definitivamente en este pleno de hoy, en el cual, bueno, pues incorporamos cuatro elementos, perdón, tengo aquí 28 elementos arquitectónicos, 3 de tipo etnográfico y un asentamiento tradicional, además de las correcciones que se nos requirieron también en edificios en la avenida de Oza y en Alfredo Vicenti. Entiendo que es un tema que ya se debatió recientemente y en el que además, bueno, suscitó el apoyo de esta corporación, en el cual también dejamos claro que este gobierno municipal, desde luego, tiene un compromiso con la protección del patrimonio de la ciudad, y por eso, bueno, hemos llevado desde luego a buen puerto este documento, y como también anunciamos en ese pleno de enero, es un documento que no finaliza aquí, aunque este documento concreto sí, pues continuaremos obviamente con las modificaciones del catálogo necesarias para incorporar otros expedientes que se nos habían requerido, como puede ser el caso de los hórreos, las mejoras en lo que es el patrimonio arqueológico y seguramente otras mejoras que se puedan incluir en el patrimonio arquitectónico y que venimos detectando en los últimos años. Por lo tanto, lo que traemos, la propuesta que traemos de acuerdo hoy al Pleno es aprobar el informe de contestación a las alegaciones que está en el anexo 1 de la memoria justificativa del documento de modificación puntual del Plan General que trajo el equipo redactor y notificarlo a las personas interesadas en el expediente. Segundo, aprobar definitivamente el documento denominado modificación puntual número 12 do Plan Xeral de Ordenación Municipal de A Coruña para incorporación de elementos do catálogo documento 1 separata 2, febreiro 2026, redactado por os arquitectos Alfredo Garrete Pazos, Mónica Mesejo Conde y Sara Prieto Hortas. Tercero, realizar los trámites previstos en el artículo 22 de la Orden del 10 de octubre de 2019 por la que se aprueban las normas técnicas del planeamiento de Galicia y el reglamento de la Ley del Suelo. Cuarto, enviar una copia del documento técnico debidamente diligenciado a la Dirección General de Costas del Estado y a la Dirección General de Aviación Civil. Quinto, notificar este acuerdo a los servicios y departamentos municipales interesados en la tramitación del expediente. Y sexto, facultar ampliamente en derecho a la Alcaldía Presidencia para la realización de cuantos actos, trámites o gestiones sean procedentes para el buen fin de los acuerdos adoptados. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Turno para o BNG. Señora Veira, 3 minutos. Sí, desde o BNG anunciamos que imos votar a favor deste asunto do mesmo xeito que fixemos no pleno de xaneiro. Mantense, pois, efectivamente, as mesmas pezas, non? A conservar os mesmos edificios e os mesmos criterios e, polo tanto, desde o BNG non imos mudar o noso posicionamento. O señor Díaz Gallego xa puxo a venda antes que a ferida e xa contestou a pregunta que lle iba a facer, que era cando ia traer o resto da modificación do catálogo que quedara pendente no seu día de protección dos elementos etnográficos e arqueolóxicos. Considerámoslo fundamental, dicímolo sempre, sempre traemos a colación o asunto da viaxe de Visma, mais non só, o resto dos elementos consideramos que teñen que ser recollidos e traídos aquí a pleno. Sí que nos gustaría, pois, que aproximadamente nos dese unha data ou se sabe en que momento se vai poder traer isto a pleno, porque, bueno, diso tamén depende a protección, non, deses elementos e a súa conservación e a súa posta en valor. Nos simplemente, pois, resaltar que creemos que a conservación do patrimonio, mais sobre todo darlle vida a ese patrimonio que nos fai únicos, que nos fai pois distintos ao resto do mundo, que nos fai ser unha cidade pois diferente, tamén un motivo de orgullo de cidade, e creemos que por iso tamén debemos de votar a favor. Quixera aproveitar este minuto rapidísimo para contestar a dúas mentiras que se dixeron hai uns minutos neste salón de plenos, que o señor Lorenzo dixo que o Bloque Nacionalista Galego votara a favor de darlle as Xubias a Ginkgo. Eu quixera aclarar que nós non votamos a favor de regalarlle nada a ninguén, nin de darlle a Ginkgo as Xubias, porque foi Ginkgo solito quen foi mercando os edificios das Xubias. Nós o que votamos a favor era de que Ginkgo se tivese que someter á modificación puntual do PXOM da Ría do Burgo e a mesma modificación puntual que se iban ter que someter o resto de promotores urbanísticos do ámbito. A mesma rebaixa e aos mesmos principios de protección da costa, de protección do noso medio ambiente. Iso foi o que votamos a favor. Vale, señor Lorenzo, non de regalarlle as Xubias a ninguén e tampouco votamos a favor de construir torres de 17 andares en Oza. Vale? Consulte o convenio, eu insto a que consulte o convenio e me diga en que parte do convenio di iso, porque ningunha parte di iso. Di que se terá que traer un plan especial. Vale? Entón, simplemente por contestar esas dúas cuestións, nada máis. Grazas, señora Veira. Turno do Partido Popular, señor Deus. Gracias. Vuelve este asunto al Pleno del Concello, la aprobación de esta modificación puntual para inclusión en el catálogo de protección de nuevos elementos. La última vez este asunto fue a pleno para la incorporación de correcciones efectuadas por la Dirección Xeral de Patrimonio de la Xunta de Galicia. Pero lo interesante es que este asunto viene desde el año 2016, tiene sus orígenes en el año 16 con un gobierno de Marea Atlántica que emprendió esa necesidad que ellos tenían de modificar todo lo que venía de atrás y quiso modificar el catálogo de un plan general que había sido aprobado tan solo 3 años antes. Se aprobó un primer documento, una aprobación inicial en el año 2018, pero ya ese documento ya no contó con consenso en aquel mandato y tuvo que retrasarse, no pudo ser aprobado en ese mandato y solamente se aprobó en el año 2021 una separata de mínimos por falta de ese consenso que incluía tan solo 10 elementos, ¿no? Elaboraron ustedes este segundo documento que se aprueba provisionalmente en el pleno de octubre de 2025. Y para ello se vieron obligados a solicitar un trámite que había sido, que había caducado, que era el documento del informe ambiental estratégico, que tenía una validez de 6 años, desde el 2018 hasta el 2024. En el 2024, efectivamente, pidieron una prórroga, entonces fue hasta 2026, hasta 2026, hasta el 6 de marzo de 2026, que es mañana. O sea, estamos tramitando esto en el tiempo de descuento y después hablamos de celeridad, que no nos gusta la celeridad. Hombre, en la mayoría de los asuntos celeridad no es lo que caracteriza a este gobierno municipal. Pero bueno, quería aclarar también que no se puede confundir la celeridad con la desigualdad en el trato que se realiza de unos barrios a otros. Pues bien, este documento que se ha puesto ahora en marcha in extremis, si se llega a verse retrasado el pleno una semana, lo que hubiese pasado, llegamos con el tiempo justo. Pero nosotros vamos a seguir manteniendo nuestra postura que hemos mantenido en la tramitación de todo este procedimiento, que es la de abstenernos. Y ya le hemos dicho por qué. Porque entendemos que hay muchos elementos que se han incluidos en este catálogo que no tienen el valor suficiente para ser catalogados. A este documento en su momento se han presentado muchas alegaciones de particulares preocupados por esa catalogación que se hacía sobre sus propiedades, porque hay que tener en cuenta que estos elementos que se introducen en el catálogo van a ser afectados por las condiciones que sobre protección de edificios se reflejan en el plan general, con las consecuencias urbanísticas y económicas que ello trae consigo. Y no solamente dichos inmuebles, sino también el entorno del resto de edificios que se produce a través de ellos. Por eso hay que ser muy escrupuloso a la hora de introducir ciertos elementos en el catálogo. Digo que no se caracterizó la tramitación por la celeridad porque no es hasta el 23 de febrero cuando el equipo redactor presenta el último documento para aprobarlo ahora en este pleno. Por eso, le repito, creemos que hay muchos elementos que no merecen el valor de tener esa catalogación que se han introducido en este documento y por ello vamos a seguir manteniendo nuestra posición de abstenernos en el mismo. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Turno de peche para o señor Díaz. Sí, agradecer desde luego como el voto favorable del Bloque Nacionalista Galego a este documento en toda su tramitación. Como le decía en la intervención inicial, estamos iniciando ese documento, ¿no?, de ampliación del catálogo con esos elementos etnográficos, con las fichas individualizadas de hórreos como se nos exige y con esas fichas arqueológicas que hay que incorporar nuevas. No le puedo dar un plazo, desde luego, para traerlo a este pleno, pero lo trabajamos para traerlo a la mayor brevedad y, desde luego, es de todo el interés de la Concejalía de Urbanismo y del Gobierno Municipal que pueda llegar al pleno lo antes posible. Comparto plenamente la relevancia de la conservación del patrimonio de la ciudad como parte de nuestro orgullo y, desde luego, me refiero, en ese camino, desde luego, siempre nos encontraréis y siempre nos encontraremos este gobierno local trabajando por el patrimonio de la ciudad. En cuanto a la intervención del señor Deus, desde luego, bueno, yo creo que su abstención al final es la muestra de lo que le interesa el patrimonio al Partido Popular. Comenta que los elementos no tienen valor, pero sin embargo la Dirección Xeral de Patrimonio Cultural de la Xunta de Galicia, de Gobierno de la Xunta de Galicia, Partido Popular, emite un informe en la cual, pues efectivamente, aquellos elementos que no tienen valor se han eliminado, pero todos los que están, considera la Dirección Xeral de Patrimonio Cultural de la Xunta de Galicia que sí que tienen valor, con lo cual entiendo que ellos, que son, como repito, la Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, algo tendrán que saber sobre lo que puede o no puede catalogarse en una modificación puntual del catálogo. Y sobre la actuación del Partido Popular en materia de patrimonio también querría hacer dos reflexiones que quiero dejar para la corporación. Por un lado, la reflexión sobre los cambios que han introducido en la ley de medidas última en relación con los informes de los edificios catalogados en Galicia, ¿no?, traspasando ese papel de informar patrimonio a los técnicos municipales, la enésima carga que se traslada de la Xunta de Galicia a los ayuntamientos, sin que eso suponga mayor personal, un personal ya de por sí saturado en las diferentes concejalías de urbanismo y oficinas técnicas de Galicia. Sin embargo, han traspasado esa competencia. Ese es el interés que tienen. En lugar de reforzar sus servicios de patrimonio, traspasan la competencia y se quitan un problema del medio. Tengo incluso dudas de que pueda ser legal, toda vez que la conservación del patrimonio de Galicia es una competencia de la Xunta de Galicia, pero bueno, ustedes se han desprendido de ella. También les anuncio aquí que en todo caso nosotros, y a eso en colaboración con la Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, seguiremos pidiendo informes. Habrá de cambiar el fundamento de esos informes. En vez de informe preceptivo serán informes de colaboración, pero este ayuntamiento desde luego va a seguir pidiendo los informes a quien tiene la competencia, que es la Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Y por otro lado, bueno, pues la última también noticia relativa al patrimonio de la ciudad con lo que nos hemos enterado, que es, bueno, pues esa vinculación que está haciendo el IGVS de las ayudas de rehabilitación y vivienda con una supuesta necesaria homologación del Plan Especial de la Ciudad Vieja a la ley de 2019, una homologación que no es necesaria, que los técnicos también de la Dirección Xeral de Patrimonio Cultural consideran que no es necesaria, pero que ahora el IGVS se saca de la manga para poder dar ayudas en la Ciudad Vieja. Una homologación que también trasladó a esta corporación, que supondría una pérdida en la protección del patrimonio del casco histórico que tampoco vamos a permitir. Entonces, por lo tanto, bueno, yo creo que el compromiso del Partido Popular con el patrimonio es el que es, y lo demuestra la abstención y lo demuestra la acción de gobierno de la Xunta de Galicia, y en todo caso, bueno, desde luego contarán con la oposición de este gobierno municipal. Reiterar otra vez de nuevo el voto favorable del Bloque Nacionalista Galego y, bueno, y nada más, y aprobaremos ahora definitivamente por fin este documento del catálogo. Moitas grazas, señor Díaz. Procedemos á votación deste asunto. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Rematamos a parte resolutiva e pasamos á parte non resolutiva, control e seguimento da xestión, señor secretario. Parte non resolutiva, tómase coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde a número 2231 de 9 de febreiro de 2026 a 3533 do 28 de febreiro de 2026 e dos decretos da Alcaldía desde o número 678 do 9 de febreiro de 2026 ao 1251 do 28 de febreiro de 2026. A continuación, mocións, rogos e preguntas. Ben, primeira das mocións presentadas polo Bloque Nacionalista Galego sobre a reforma do Regulamento Orgánico Municipal. Non sei se consta enmenda, non? No. Ben, non constan enmendas. Ten a palabra o señor Jorquera. Grazas. Hai anos tocoume participar nun encontro moi conflitivo. Había posicións enfrontadas, debates moi acalorados, e unha persoa chegouse a trasladar a súa felicitación polo ben organizado que estaba aquel encontro. E o que me sorprendeu foi a súa explicación. Dixo que naquel contexto, se o encontro non estivese ben organizado e as normas non estivesen claras e asumidas por todos, o desenvolvemento sería un auténtico caos. Por que comezo contando esta anécdota? Porque nos últimos meses a lameira na que se convertiu a política madrileña parece que se está trasladando ao Concello. Bronca, ruido, descalificacións, mentiras, en vez de argumentos. E simplifiqueino nunha rolda de prensa lembrando a pintura negra de Goya, Duelo a garrotazos. Unhas actitudes que só serven para desprestixiar a política e as institucións democráticas. Pero, ademais, este contexto é unha razón a maiores para dotármonos dunhas normas claras e asumidas por todos. Unha razón máis para actualizar o ROM. O Regulamento Orgánico Municipal foi aprobado de forma definitiva en novembro de 2004. Pasaron máis de 21 anos. Precisa dunha actualización. Entre outras cousas, para darlle rango normativo o que xa é unha práctica aceptada por todos. Por exemplo, o ROM, no seu redactado actual, deixa ao árbitro da presidencia ou da maioría absoluta do pleno a posibilidade de debater mocións, cando é unha práctica asentada a súa inclusión na orde do día das sesións ordinarias. Doutra banda, acometer a reforma do ROM podería ser unha oportunidade para correxir ou aclarar mellor asuntos que teñen sido fonte de controversia, como é o caso da ordenación dos debates e deliberacións en pleno e dos tempos de duración das intervencións. Ou tamén a votación das emendas a unha moción, por citar un exemplo, cando estas emendas sexan rexeitadas polo grupo proponente. Por exemplo, para aclarar se nestes casos se debe someter a votación a moción co seu texto orixinal, resultando aprobada se acadar máis votos a favor que en contra, ou seguimos coa práctica actual, na que se votan primeiro as emendas, aínda que o grupo proponiente non as acepte e cambien sustancialmente o contido da moción inicialmente proposta. O curioso é que o Grupo Popular no seu momento protestou por entender que con este proceder se subvertía a súa capacidade de iniciativa, pois provocaba o paradoxo de que resultasen aprobadas mocións do PP co voto en contra do PP. A raíz disto, reuniuse a alcaldesa cos voceiros, quedamos emprazados a facer propostas para mellorar o ROM. O BNG presentou as súas, dándolle traslado ao resto dos grupos hai case un ano, pero o PP e o PSOE nin concretaron as súas propostas, nin contestaron as propostas do BNG. Non quero pensar que a razón sexa que prefiren a teatralización, a sobreactuación nos plenos, a falar das cousas en concreto para procurar solucións. Por esta razón, se xa conclúo, propoñemos solicitar á Xunta de Portavoces que formule unha proposta de reforma do ROM co obxecto de levala a pleno para a súa toma en consideración nun prazo non superior aos 3 meses desde a aprobación desta moción. Con esta moción non queremos prexulgar o resultado final da reforma. O desexábel é que sexa consensuada entre todos os grupos mais parece evidente que o ROM precisa dunha actualización. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, tiene usted mucha razón, señor Jorquera, en esta propuesta que agradezco que haya hecho para reformar el reglamento orgánico municipal, ¿no? Porque, bueno, es cierto que hay muchos usos, y usted pone ejemplos en su moción, que en la que son una práctica ya, una costumbre en este concello y que lógicamente no están contemplados en el reglamento, pero sí pueden positivarse a través de la norma. Incluso uno de los que habla usted es los tiempos, que podemos mejorar los tiempos, aunque aquí hay que reconocer públicamente que al menos hasta el día de hoy la alcaldesa ha sido tremendamente generosa en el tema de los tiempos en las intervenciones. Y yo también estoy totalmente de acuerdo que hay que hacer esa reforma, que es importante que ciertos temas queden mejor regulados, que el tema de las mociones, sobre todo las enmiendas, que se aprueben las enmiendas y que al final la moción presentada no se apruebe por el partido político que la propuso, pues no me parece de recibo. Y es cierto lo que usted comenta, que en su día todos hablamos de la posibilidad, y además ahí la alcaldesa Tuvo una actitud conciliadora, siéntense ustedes a hablar y háganme una propuesta, pero yo también hablé en aquel momento que también un poco el buen hacer político, incluso el respeto mutuo que nos tenemos entre todos, pese a ciertas situaciones que se pueden dar, que actuáramos también como hasta ahora a través del derecho consuetudinario, de la costumbre, y que en respecto a las enmiendas que no fueran aceptadas en una moción, pues que no afectaran a la moción en su totalidad. Bueno, son prácticas, pero mire, a mí lo que más me preocupa de todo esto es que el problema no es lo que reformemos, el problema es cómo lo interpretemos la reforma, ¿no? La norma tiene un tema de interpretativo y que a veces la interpretación es lo que realmente nos lleva a un resultado distinto del deseado por el legislador o por la norma en sí misma. Y yo le voy a recordar que en este concello incluso, pues hay una condena en el contencioso administrativo contra la alcaldesa por vulnerar derechos fundamentales a la oposición cuando no se permitió la tramitación de unas enmiendas a pesar del derecho que viene recogido en el propio reglamento. O también me gustaría que se regularan, y dicho con todo respeto, cuando las intervenciones de la alcaldesa nos van más allá de moderar el pleno y hay, pues, que hay alusiones personales, que hubiera esa capacidad, al menos de capacidad de réplica, al menos por parte de las personas aludidas, al igual que pasa con los demás concejales. O tampoco olvidarse de un tema que nos preocupa, es el hecho que pidamos a veces copias de expedientes y solo se nos deje el acceso. Y es más, se nos deniega la copia fuera del plazo, fuera de los 5 días, que hay silencio positivo y sin embargo no se nos entrega. Y también apelo a ese consenso. Me gustaría que hubiera consenso en esta reforma porque bueno, es importante que haya consenso. Y a mí me gustaría también que en otros temas de ciudad, que ustedes pactan entre ustedes, pues también el Partido Popular pudiera participar y fuera invitado al menos a hacer sus aportaciones. Bueno, si realmente hay consenso en este tema, bienvenido sea. Me gustaría que hubiera más consenso en otros temas, que seguramente es, en ciertos o en muchos de ellos es más lo que nos une que lo que nos separa. Porque sobre todo yo creo que tengo muy claro que a todos nos interesa, sobre todo el interés de la ciudad. Ya digo, pero también es cierto que hay un muro contra el PP. Nosotros, pese a ser el partido más mayoritario, pues no se nos consulta, ni se nos pregunta, ni se nos invita a participar en la gestión. Lógicamente, nosotros hacemos nuestra labor fiscalizadora, nuestra labor crítica, pero bueno, a veces en condiciones que nos mandan la documentación 10 minutos antes, y esto lo conocemos todos, y supongo que a usted también le pasará. Ya digo, estamos abiertos a sentarnos, estamos abiertos a esa propuesta. Es cierto lo que dijo, señor Reguera. Ten que rematar. Usted vio unha propuesta. Sinto, señor Lorenzo. Así que xa van os dous avisos. Ah, vale. Ten que pues rematar. Grazas, sinto, de verdad. Señor Lage, para esta moción. Grazas, señora alcaldesa. Señor Jorquera, en primeiro lugar, dicirlle que votaremos a favor da iniciativa que presenta o BNG. Consideramos que é unha iniciativa ben intencionada. Toda mellora das reglas de funcionamento municipal pois vai a ser estudiada polo goberno municipal con mellor ánimo, e entendemos ademais que unha reforma do ROM debe de facerse por acordo dos grupos que conforman a corporación, ou polo menos que a idea inicial entendo que debe de ser esa. Creo que todas as conversas que se teñen producido nos órganos do Concello ao respecto, sempre hai un mínimo denominador común ao respecto disto, e creo que hai unha coincidencia bastante elevada en torno a cales deben de ser as bases. Creo que tanto vostede como o señor Lorenzo teñen formado parte da Xunta de Voceiros e temos abordado as necesidades de facer axustes e melloras. Creo que eso está fora de toda dúbida. Eu creo que aquí se expresa un desexo de mellora, e nós compartimos ese desexo. É importante tamén, antes de abordar posibles cambios, pois estar pendentes do anteproxecto de lei da Administración Local de Galicia, porque calquera adaptación da normativa local pois debería de ter en conta tamén outras normas de rango superior que poden ter efectos sobre ela. É un momento importante porque, como vostedes saben, a Lei de Administración Local de Galicia foi aprobada en 1997, é dicir, fai agora 28 anos, camiño de 29, e creo que a vontade expresada por parte da propia Consellería é ben intencionada, no sentido de que é necesaria unha actualización da normativa, pero, bueno, teño que decir, nós como goberno municipal estamos estudiando este anteproxecto de lei e faremos contribucións e aportacións, entre outras cousas porque este anteproxecto, digamos que non aborda de forma importante, ca relevancia que corresponde ás grandes cidades de Galicia, non? E seremos constructivos e faremos as nosas aportacións tamén en base á nosa experiencia. Pero en calquera caso, vai haber unha actualización da normativa en materia de administración local e creemos que tamén se debe de prestar atención a isto. Sen máis, decir que nós estamos abertos a falar de todo, entendemos que o que debe de ser é que poñamos todos da nosa parte. Nós entendemos a iniciativa, non nos marcamos prazos temporales, sabemos que hai un desexo expresado, compartímolo, imos a votar a favor e o que esperamos é que se den condicións para poder abordar unha reforma deste calado. A man está tendida, creo que a maior parte das veces aquí se ten chegado a acordos e diría que máis do 95% das veces tanto o clima como o diálogo como a relación entre os grupos ten sido, creo que notable. Polo tanto, quero dicir, quedémonos tamén elementos máis positivos e se isto sirve de aportación, creo que deberíamos de facer un punto de inflexión pois para correxir todo aquilo que sea correxible e, pola miña parte, no que eu poida contribuir, conten comigo. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Lage. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor. Grazas, queda aprobada por unanimidade. Pasamos á segunda moción do BNG sobre mobilidade peonil. Hai unha enmenda do Partido Popular presentada. Quen vai intervir? Señora Veira, ten a palabra. Sí. Moi bo día a todas e todos. En primeiro lugar, quería dicir que imos aceptar a emenda do Partido Popular e quería comezar, bueno, esta moción falando de que para nós está moi ben que a cidade da Coruña teña recoñecementos públicos sobre a súa política de mobilidade e de mobilidade peonil, pero unha cousa son os recoñecementos e outra cousa é o día a día das persoas que vivimos na cidade da Coruña. E o día a día das coruñesas e dos coruñeses transita por rúas que teñen os seus pasos de peóns borrados, que teñen as súas beirarrúas levantadas, que teñen as súas lousas, por exemplo, da cidade vella tamén impracticables. O día a día das coruñesas e dos coruñeses transita por pasos de peóns invadidos por vehículos que aparcan, evidentemente, indebidamente, ou por pasos de peóns que teñen unha moi mala visibilidade e poñen en risco o día a día, diariamente, pois a vida das coruñesas e coruñeses, porque a realidade é que unha, para pasar por moitos pasos de peóns na nosa cidade, ten que sacar a cabeza para ver si ven un coche, o cal é totalmente contrario a unha mobilidade peonil segura. As coruñesas e coruñeses temos que ir mirando o chan, porque a realidade é que hai moitas baldosas das beirarrúas da nosa cidade que son un perigo, o mellor non para min, o mellor non para vostede, señora Díaz, o mellor non para a señora Rey, pero desde logo sí para as persoas con mobilidade reducida, para as persoas que teñen dificultades na visión, sí que é perigoso para as persoas maiores, non? Que moitas veces pois este estado das beirarrúas é un impedimento tamén para que vayan con comodidade, con seguridade pola rúa, e polo tanto creemos que todas estas cuestións teñen que atenderse, porque isto é a mobilidade diaria da cidade e o que non se pode consentir é que teñamos rúas na nosa cidade, da igual o barrio polo que vayamos, podemos ir polo Castrillón, podemos ir por Monte Alto, podemos ir por Labañou, podemos ir polos Mallos, por todos os barrios da nosa cidade hai pasos de peóns borrados, que son un auténtico perigo para a seguridade das coruñesas e dos coruñeses. Temos rogos orais neste pleno que poñen de manifesto situacións concretas da nosa cidade que falan de todas estas problemáticas. Creemos que teñen que atender todo isto, creemos que na mobilidade hai que prestarlle atención a estas pequenas cousas e por iso o que lle demandamos é un plan integral de coidado efectivamente dos pasos de peóns, da mobilidade peonil, que inclúa a visibilidade, que inclúa o repintado, que inclúa a vixilancia e a sanción a aquelas persoas que invaden os pasos de peóns e que inclúa tamén pois ese estado que teñen en moitos lugares da nosa cidade, esas bandas, non, que diminúen a velocidade e que contribúen a unha mobilidade peonil máis segura, e tamén que se inspeccionen periódicamente as beirarrúas da nosa cidade, porque a realidade é que se reacciona e as empresas só reaccionan cando demandamos por parte das organizacións políticas ou as asociacións veciñais. Deberían estar continuamente revisando as beirarrúas e tamén o pintado dos pasos de peóns. Creemos que isto é fundamental. Moitas grazas, señora Veira. Turno do Partido Popular. Señor Amado. Buenos días a todos los presentes y a quienes nos siguen por streaming. Hoy, apenas 4 meses después de la última moción sobre movilidad peatonal que trajo el Partido Popular a este pleno, nos encontramos debatiendo sobre movilidad peatonal a propuesta de otro grupo. ¿Por qué ocurre esto? La respuesta es tan simple como decepcionante. Ocurre porque usted, señora Rey, no ha cumplido ni uno solo de los acuerdos aprobados por unanimidad en este pleno. Su estrategia es conocida. Votan a favor para evitar el titular negativo, pero después guardan los compromisos en un cajón. Muy probablemente para que no sean solo facturas lo que guardan en los cajones, algo a lo que nos tienen acostumbrados en este gobierno. Mientras tanto, los vecinos siguen sufriendo una ciudad con barreras. Si usted, señora Rey, pisara la calle y se reuniera con ellos, algo que sus hechos desmienten, sabría que la movilidad es su primera y más urgente queja. ¿Y qué hacen ustedes? Prometer, prometer y prometer eternamente. La señora Díaz Vázquez dijo en el pleno de noviembre que estaban redactando un plan de accesibilidad universal mientras seguían actuando. Escuchándola parece que son los salvadores de la ciudad, que antes de ustedes aquí no existía la accesibilidad y que la oposición molesta cuando traslada el sentir de los barrios. Zonas como el Agra del Orzán, donde es imposible aparcar, cierran espacios que usaban los vecinos para aparcar sus coches antes de dar alternativas. Algo estarán redactando. Señora Díaz, sus palabras sonrojan. Como bien dijo mi compañera Rosalía Sánchez en ese mismo pleno, ustedes solo hacen actuaciones puntuales para la foto. Publicitan obras en su Ecuador, como en la Marina, y más obras que no responden ni a un plan global ni a una estrategia priorizada. No lo decimos no solo nosotros, hasta sus socios del Bloque Nacionalista Galego coinciden en que este gobierno municipal funciona únicamente a impulsos y que todo apunta a que necesitan cambiar las pilas. Permita recordarle que la accesibilidad en A Coruña no empezó a su llegada. Entre el 2011 y 2015, en esta ciudad se ejecutaron hitos reales. El plan de escalera y elevadores mecánicos en los barrios, el plan de movilidad urbana sostenible y la recuperación de 50.000 metros cuadrados para el peatón entre la Marina y el Parrote. Ustedes no han traído innovación ninguna, al contrario, han sido ineficiencia. Siguen instalando escaleras mecánicas que dejan de funcionar al día siguiente de ser inauguradas. Son incapaces de arreglar las que ya existían y que funcionaban perfectamente. Probablemente lo hacen para fomentar el ejercicio físico. Muchas gracias. Y continúan prometiendo un nuevo plan de movilidad urbano sostenible que a día de hoy es un fantasma administrativo. Ese nulo compromiso se refleja en su negativa a convocar la Comisión de Movilidad, a pesar de haber aprobado dos mociones exigiéndolo. ¿A qué tienen miedo? ¿Tienen miedo a que sepamos la verdad sobre el contrato del bus urbano? ¿Tienen miedo a que fiscalicemos cómo se usan los contratos de mantenimiento de aceras para evitar licitaciones de obra completa? ¿O temen que confirmemos que no hay planificación alguna bajo el brillo de sus campañas publicitarias? Señora Rey, usted es la reina de la opacidad y se lo explico. Opacidad es lo contrario a transparencia. Los contratos de mantenimiento deben de servir a los vecinos, no para darle lustre a su maltrecha imagen pública. Por todo ello, votaremos a favor de esta moción y agradecemos que voten a favor de la moción de adición. Señores del Bloque Nacionalista Galego, sean exigentes y exijan que se cumplan las mociones que acaban en los cajones acompañando a las facturas de este gobierno local. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Amado. Señora Díaz, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Moi bo día a todas as persoas presentes, aquelas que nos siguen por streaming. Un especial saúdo ás persoas que veñen da Asociación Montemartelo. Moi bo día. Ben, pois en primeiro lugar agradecer ao BNG que traia ao pleno pois unha moción sobre mobilidade peonil, porque saben que compartimos plenamente pois a importancia de garantir que a cidade sexa accesible, sexa cómoda, pero por suposto que sexa segura para as persoas que se desprazan a pé. Con respecto ao Partido Popular, pois, bueno, xa saliu o que realmente lles importa, que non se pode aparcar nunha moción de mobilidade peonil falando de onde deixar o coche. Está ben, está ben. Pero gustaríame aclarar que hai que poñer un pouco de contexto falando do contrato de sinalización viaria, porque ao mellor é algo que non se coñece, pero nos últimos tempos producíronse unha serie de circunstancias alleas a esta administración que afectaron pois a execución dese contrato de sinalización e que a empresa adxudicataria entrou en concurso de acreedores. Entón, obviamente, cando unha empresa entra en concurso de acreedores, pois redúcese de maneira significativa pois a operatividade que poda ter e incluso, o que é peor, o suministro de materiais para esta sinalización viaria. Por estos últimos meses foi necesario traballar cun contrato ponte mentres non se licitaba o seguinte contrato, non? E isto pois fixo efectivamente que se acumulasen eses traballos de mellora de pasos peonís e de sinalización. Tamén hai outra situación relevante, e isto vese en todo o Estado español, non é unha cousa só da Coruña, pero sabemos que pasou en todo o Estado, non? Que son as circunstancias meteorolóxicas. Tivemos uns meses moi chuviosos e isto pois ao final afecta ese repintado de marcas viarias, porque saben perfectamente, aquí todo o mundo sabe, que para facer un repintado o pavimento ten que estar seco, senón non hai adherencia, non hai durabilidade. Pero para correxir toda esta situación, pois o pasado 11 de febreiro, é dicir, este 11 de febreiro, asináronse eses novos contratos de mantemento de sinalización viaria. Hai que dicilo que foron grazas á aprobación neste pleno dos orzamentos municipais que permitiron ter precisamente máis recursos para este contrato de mantemento. Estes contratos supoñen non só unha mellora cuantitativa, sino cualitativa, porque por primeira vez licitouse un lote específico para asistencia técnica que é o encargado de realizar esa inspección sistemática da sinalización, elaborar un inventario en SIX e supervisar a calidade dos traballos. Polo tanto, isto vai nos permitir de pasar dun modelo reactivo a un modelo proactivo, un modelo planificado, ordenado, eficaz. A previsión técnica é que este traballo de planificación se vaya facendo segundo un programa de mantemento por barrios. E isto lévame tamén a falar desa enmenda do Partido Popular dese plan integral de Beirarrúas, que eu xuraría que xa falei del, pero efectivamente tiñamos ese acordo na moción e xa se está a facer. Nós chamámoslle programa de mellora de Beirarrúas. Empezaron precisamente polo barrio do Agra hai un equipo específico que reparou todas as beirarrúas do Agra estes dous últimos meses. Ese mesmo equipo recorrerá os barrios Peruleiro, Cidade Escolar, Riazor, Labañou, e así, metro a metro, incluso tamén a zona norte, Monte Alto, Cidade Vella, Pescadería, para chegar a todos os barrios metro a metro. Así que ese acordo está cumplido. Con respecto á vixilancia e cumprimento das normas, a Policía Local xa está facendo campañas para bicicletas e vehículos de mobilidade persoal. Remato xa. No, ten que rematar. En todo caso, sí, votaremos a favor desta moción porque é evidente que esta é unha prioridade para a cidade. Ten que Moitas rematar. grazas. Grazas. Votos a favor da moción coa emenda xa incorporada. Grazas, queda aprobada por unanimidade. Facemos a última moción do BNG para esta hai 4 minutos porque se fará conxuntamente coa terceira do Partido Popular. A moción é sobre actuacións nos barrios do Martinete e Birloque, así enunciada do BNG, e do Birloque, Monte Martelo e San Cristobo das Viñas, polo Partido Popular. Polo tanto, son 4 minutos de debate e despois, se lles parece, cando faremos a pausa para descansar 15 minutos. Así que ten a palabra o señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Ben, no BNG levamos xa tempo traendo a este pleno varias iniciativas sobre os barrios, varias mocións, nesa política que temos adoptado enmárcase tamén esta moción. É unha absoluta casualidade que tanto o Grupo Popular como o BNG presentásemos a moción á vez. Digo casualidade, pero en realidade creo que responde a que hai unha serie de carencias que son evidentes nestes barrios, e que é de sentido común abordalas, por suposto. Nas dúas mocións hai puntos coincidentes sobre a necesidade de revitalizar o centro cívico, sobre a necesidade de garantir a seguridade viaria. Eu penso que este é o problema máis grande que ten estes barrios a día de hoxe, sobre a falta de equipamentos, sobre a necesidade de desbroce que nós tamén temos levado dende hai tempo a este pleno. Ben, nós, o primeiro que pedimos, como dixen antes, en medidas concretas é que se aborde a seguridade viaria. Sabemos que as estradas da Deputación hai negociacións para a súa transferencia, pero non queremos que esas negociacións impliquen que non se fagan actuacións que creemos que son urxentes e necesarias nelas. Hai varias rúas que están nun estado lamentable, hai problemas bastante graves de seguridade viaria no paso inferior ferroviario. En fin, podemos seguir co estado do pavimento nas rúas Juan de Arriba, podemos seguir tamén con esa falta de, bueno, con esa, digamos, interrupción do carril bici na avenida de Glasgow, unha interrupción que eu creo que orixina riscos totalmente innecesarios, tanto para peóns como para vehículos, e que exixe, polo tanto, unha abordaxe urxente. En canto á falta de equipamentos, bueno, nós levamos aquí, sobre todo, dous equipamentos da Xunta e quero simplemente indicar unha cousa con carácter previo. Na súa moción o Partido Popular fala da necesidade de parques, e nós, nese sentido, non a incluímos porque, bueno, a proposta nosa foron incluídos nos orzamentos xerais deste concello, tanto o estudo para iniciar dunha vez o cinturón verde da Coruña, eso que a veciñanza do Virlo que denomina Parque Cidade, como tamén para impulsar o parque infantil na zona da rúa Lois Peñanovo, non? Evidentemente para nós isto é importante, levamos tamén evidentemente na nosa moción, como xa se sabe, o acondicionamento do parque da Praza Agustín Díaz, que tamén nos parece bastante necesaria, dado o estado en que está ese parque infantil, pero en fin, tamén queremos centrarnos no polideportivo del Viña, que é un polideportivo titularidade da Xunta, que xa foi traído a pleno este asunto, este problema. Había aí un anuncio, moitos anuncios que se fai dende a Xunta, de un investimento de 5 millóns de euros. Tardouse moito en facer iso e o resultado, a verdade é que é moi mellorable. Segue habendo pingueiras na pista polideportiva que impiden a práctica de determinados deportes, como o patinaxe. Segue habendo problemas, os usuarios e usuarias seguen denunciando problemas no césped da cancha de fútbol, a pesar de que recentemente, como digo, pois supónse que se fixo un investimento e, de feito, houbo incluso unha inauguración oficial por parte da Consellería de Deporte no campo de fútbol. Como digo, o resultado é bastante mellorable, por non dicir que é bastante malo. E, en fin, tamén consideramos, dado que se trata de barrios cunha poboación, digamos, bueno, moita poboación da terceira idade que ten problemas de mobilidade, xa o trouxemos aquí no último pleno cando falábamos das rañas, que é necesario que teñan os servizos públicos que eles máis utilizan, nomeadamente, creo que sería bo que este concello instase a Xunta a posibilidade de estudar a posibilidade de abrir un centro sanitario de atención primaria para estes barrios, e, por suposto, tamén o centro cívico consideramos que é urxente abordalo. É urxente abordalo, primeiro porque, como sabedes, hai desperfectos, como saben, hai desperfectos na construcción, a pesar de que houbo unha reforma moi recente, moi recente, moi polémica tamén, por certo, pero ademais o que nos parece aínda peor é que ese centro cívico debería estar mellor dotado. Nós levamos nos orzamentos que se abrise un punto de préstamo bibliotecario, pero creemos, vamos, que hai que apostar tamén para que ese centro cívico teña vida propia. Fala o Partido Popular, creo que con razón, non, de que se volva a licitar a cafetaría do do centro cívico, pero tamén é importante que haxa actividades socioculturais, tamén é importante que haxa mellores equipamentos nel para que a veciñanza se sinta atraída a participar. En fin, pedimos o voto favorable membros da corporación. Grazas, señor nada máis. Soto. Moitas grazas. Grazas. Turno para o Partido Popular, señora Catalán. Muchas gracias, señora alcaldesa, y buenos días a todos. Los barrios de Birloque, Martinete, A Cabana, San Cristóbal das Viñas y Someso, además das Rañas, forman parte de un proyecto vecinal que ha decidido unir fuerzas después de casi 3 décadas, ya que en pleno 2026 siguen sin un desarrollo urbanístico y sin un proyecto de dinamización socioeconómica que les permita resurgir. Señor Soto, van ustedes a rebufo, como siempre. Votaremos a favor de su moción, aunque no creemos en casualidades. O nos copian, nos piratean las mociones, intentan hacer las suyas y, por supuesto, solo faltaría que votasen ustedes en contra de una iniciativa para mejorar los barrios. En todo caso, teniendo en cuenta que en todo el mandato no se ha cumplido ni la primera moción, ¿cómo es posible que ustedes sigan ahí permitiendo que los barrios se degraden cada vez más y aplaudiendo cual leales vasallos a Inés Rey, que ya saben que nunca cumple lo que promete, como Pedro Sánchez? Por eso hoy presentamos una moción para visibilizar otra vez el desamparo de los barrios por parte de este Gobierno que, con más de 400 millones de euros sin ejecutar desde 2019, ha conseguido que A Coruña esté hoy en un estado deplorable. No hay limpieza ni mantenimiento, las calzadas hacen aguas, las aceras son intransitables, no hay seguridad ciudadana y la movilidad cada vez es más insostenible. Este es el plan de ciudad de la señora Rey, pactado con sus socios. Magnífico para el Gobierno, pero fallido para los vecinos que cada año pagan sus impuestos. Centrándonos en la moción urbanísticamente, por ejemplo, tenemos gran cantidad de solares abandonados y desaprovechados, lo que intensifica la escasa inversión económica en nuevos locales comerciales, espacios de uso público o incluso en vivienda social. Mientras, los vecinos de O Martinete siguen sin saber para qué se destinaron cerca de 800.000 euros a derribar un edificio abandonado en la calle Luis Peñanovo o por qué, pese a la veintena de proyectos presentados, solo han humanizado media calle Manuel Ferrol. Hablando de infraestructuras y movilidad, señor Soto, sí, las calzadas están llenas de baches. Da igual la calle y usted no sabe lo que es ser peatón o ciclista por estos barrios con vías de trazados imposibles y una señalización que ni Dalí sería capaz de interpretar. A ello se suman aceras inaccesibles o inexistentes, pistas sin asfaltar, escasa iluminación y líneas de alta tensión residuales que en cualquier momento provocan una desgracia. Y no olvidemos la falta de mantenimiento generalizada en la zona, con puntos que llevan años sin limpieza ni desbroce. Siguen faltando conexiones, parques infantiles, caniles, equipamientos deportivos para todas las edades. Por cierto, las mejoras del polideportivo del Viña ya están en marcha y lo saben. Hay que ver lo exquisitos que se ponen cuando piden cosas a la Xunta y qué sosegados son para exigirle la misma urgencia al Estado o al Gobierno municipal, por ejemplo, con la degeneración de las infraestructuras. Mire, señora Rey, aquí no hay ni gestión ni solución. Tampoco muestra usted ni un ápice de empatía hacia los ciudadanos porque, después de todas las propuestas enviadas, ni siquiera ha movido ficha para mejorar o incluso licitar el servicio del bus urbano. Por otro lado, los vecinos también piden seguridad con más presencia policial y más control sobre el tráfico de drogas y la ocupación ilegal, aunque ya sabemos que para ustedes no hay ni ocupas ni ocupos. Y, por supuesto, lo más sangrante hoy en este barrio es el Centro Cívico de Birloque. Es una vergüenza que un centro cuya reciente reforma ha costado más de casi 1 millón de euros, hoy no tenga un espacio donde leer un libro o donde tomar un café. Así es que, con la presente moción, instamos al Gobierno municipal a que ponga solución a las carencias aquí referenciadas, porque los vecinos de estos barrios también son ciudadanos de A Coruña. Y solo hay una cosa que sí ha conseguido Inés Rey, y convertir a Coruña en un lánguido recuerdo de aquel faro atlántico que se apagó el día que se proclamó alcaldesa. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señora Catalán. Turno para a señora Díaz, polo Goberno. Grazas, señora alcaldesa. Pois, efectivamente, as dúas mocións que se debaten hoxe refírense a cuestións moi similares e afectan a barrios, o Martinete, o Birloque, o Montemartelo, o San Cristobo das Viñas, as Rañas, e falamos de barrios que teñen pois identidade propia, moita veciñanza e tamén necesidades acumuladas ao longo dos anos. E, polo tanto, convén facer un repaso do que este goberno municipal leva feito desde o ano 2019. Por exemplo, máis de 200 metros lineais de canalizacións de saneamento, cambiáronse 475 luminarias a LED, en barandas e pasamáns só no ano 2025 máis de 300 metros. Con respecto á reurbanización, só na rúa Manuel Ferrol 2.700 metros cuadrados de intervención, máis de medio millón de euros nesa rúa. E por barrios, desde o 19, no Birloque reurbanizáronse 14.000 metros cuadrados, no Martinete máis de 5.000, As Rañas máis de 2.000, San Cristóbal casi 7.000 metros cuadrados, e ademais está a piques de licitarse un proxecto de iluminación da Praza Agustín Díaz cun investimento de aproximadamente 180.000 euros. Tamén se deseñou, esa xa se mostrou e acordou coa veciñanza das Rañas, unha nova beirarrúa que une e unirá a recente rotonda co acceso do Martinete á Grela, co camiño do Martinete á Grela. No caso de que falan da conexión dos dous tramos de carril bici da avenida Glasgow, o proxecto xa estaba redactado, pero non satisfacía o 100% as necesidades ou as expectativas da veciñanza e, polo tanto, vaise redactar un novo proxecto. E con respecto ao centro cívico do Birloque, pois, efectivamente, investiuse máis dun millón de euros nesta instalación, un espazo que puxo ao público este goberno municipal para a veciñanza, e as incidencias que se detectan son incidencias menores, como este contrato está en garantía, estáse a requerir a empresa concesionaria da obra para que as subsane o máis rápido posible. O que sí, o que non poden esperar e o que non é viable é reurbanizar un distrito completo simultaneamente. Saben que eso é inviable. Aínda así, xa ven os datos, o investimento dos últimos anos é un investimento récord. O que non poden esperar é, o que digo, esa reurbanización completa, porque unha das responsabilidades deste goberno municipal é repartir o orzamento municipal dunha maneira basada en termos de equidade e igualdade. Pero, como ven, os orzamentos que se fixeron neste distrito, nestes barrios, son absolutamente récord. Como din, estaban abandonados desde fai anos. Con respecto á mobilidade que falan que dependen de outras administracións, concretamente nas estradas DP 512 e DP 3004, para a transferencia ao Concello son precisas unha serie de actuacións para entregar esas vías. E por eso este Concello redactou e estudou os fluxos e a mobilidade para facilitar a redacción dos proxectos de reurbanización por parte da Deputación. Do mesmo xeito, ese paso inferior que falan por debaixo da vía ferroviaria, está estudada a súa viabilidade e desde o Concello cederase unha parte da parcela onde se ubica o guindastre para facer ese paso peonil e ciclista que conecte con estas vías provinciais e deste xeito, cando se proceda á transferencia, que estea nas mellores condicións. Ben, en definitiva, compartimos o obxectivo de seguir mellorando estes barrios, de responder ás necesidades da veciñanza. Moitas destas actuacións xa están en marcha ou están proxectadas e, por iso, a vontade de colaboración institucional é a de seguir avanzando nesta mellora dos barrios e, por iso, este grupo vai votar favorablemente as propostas. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Díaz. Procedemos á votación, en primeiro lugar, da moción presentada polo BNG. Votos a favor. Grazas. Queda aprobada por unanimidade. Votamos agora a terceira das mocións presentadas polo Grupo Municipal do Partido Popular. Votos a favor. Grazas, queda aprobada por unanimidade. Se lles parece, sendo as 12:06, facemos un receso de 20 minutos exactos. Retomamos ás 12:25. Grazas. Ben, retomamos a sesión coa primeira moción do Partido Popular relativa á evaluación do firma e execución dun plan urxente de reparación de vías públicas. Ten a palabra o señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, traemos hoy para la consideración de este pleno, y esperemos para su aprobación, un tema que es un clamor popular, ¿no? Un clamor popular en toda la ciudad respecto a las quejas que están haciendo los vecinos en cuanto a la situación en la que se encuentran los pavimentos de muchas calles de esta ciudad. Mucho debido a la falta de ejecución del presupuesto y también la falta de control de los contratos. Ya hace poco, en noviembre, creo recordar, presentamos una moción respecto a las aceras. Yo ya aquí escuché que ya se estaba actuando. Yo le diría a la concejala que fuera al barrio de la Agra del Orzán y se lo contara a los vecinos, por lo que a nosotros nos llega y por las fotos que nos envían, desde luego la actuación ha sido bien pobre. Y ya digo, porque mucho de lo que pasa aquí, muchas mociones de las que aquí se aprueban, sí, ustedes levantan la mano con mucha alegría, es verdad que las apoyan, pero después no las ejecutan. Hoy traemos una moción respecto, ya digo, a la situación de los pavimentos de muchas calles y pedimos al ayuntamiento tres cosas que creo que son importantes. Una, que realice de manera urgente una auditoría técnica del estado del firme de todas las calles. Una vez conocida la situación, por supuesto, un plan integral y urgente de mantenimiento y reparación de esas vías públicas, con un calendario concreto y, por supuesto, también con una dotación presupuestaria. Y, por último, que también que muchas de las vías pertenecen a otras administraciones, que se ejerza liderazgo por parte de la alcaldesa y que exija que se ejecuten las reparaciones, como por ejemplo en la 6, que tiene un estado lamentable. Porque miren, ya dije al principio, mucho de la culpa de lo que está pasando es que ustedes no ejecutan el presupuesto. Y en el año 2024, creo recordar, tenemos más de 3 millones de euros que estaban presupuestados para arreglar los pavimentos, para los baches, que no fueron ejecutados. Ustedes no ejecutan, pero al final, o lo que es peor, que después les cobran impuestos. De hecho, estos días va a pasarse el impuesto de circulación, que ustedes han aumentado el año pasado. Van ustedes a recaudar 1,5 millones de euros en ese impuesto y, sin embargo, las personas que andan en coche, en las vías públicas, se gastan más en el taller por culpa de la amortiguación de los coches y por culpa de las ruedas que quedan destrozadas. Ya les digo, nosotros pedimos esto porque nos lo pide los ciudadanos. No es una moción del Partido Popular. Es una moción que nos piden los ciudadanos y ciudadanas de La Coruña. Es una moción que nos piden los barrios. Y también que lo hagan bien, que lo hagan bien. Pero claro, si van a hacer ustedes esa política de parcheo, como lo que vimos en la vía de Navarra, que enterraron ustedes los viales y a los 3 meses resucitan, eso no es forma de hacer un mantenimiento. Ya les digo, ustedes en todos estos temas están mirando para otro lado. Lo hemos visto también, por ejemplo, en la calle Alcalde Marchesi. Todos vemos la situación de esa calle que ni siquiera llegaron a inaugurar, que fue una cosa que me llamó la atención. O micro. Que está mal desde el primer día. Y se gastaron ustedes ahí 1 millón de euros. Pasa lo mismo con los cantones. Yo no sé si el alcalde Marchesi sigue en el Ecuador, como los cantones en este momento. Hay mucha preocupación de lo que están haciendo ustedes en los cantones y la mala ejecución de la obra. Ya le digo, los vecinos, como dicen, al verla, esto ya apunta maneras. Una más para ustedes, de que no son capaces ustedes de mantener, de tener y de ejecutar lo mínimo que es el presupuesto en el mantenimiento de las vías de esta ciudad. Moitas grazas, señor Lorenzo. Turno para o BNG, señora Veira. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, anunciar que imos votar a favor desta moción. Do mesmo xeito que dicíamos que coas beirarrúas, cos pasos de peóns, co mantemento máis básico da cidade hai fallos e fallos evidentes, só hai que ter ollos e camiñar polas rúas da nosa cidade. Eu creo que hai que recoñecer a realidade e a maior parte dos pavimentos da nosa cidade teñen defectos. Nós o que queremos é que, ademais de facer un plan urxente integral de reparacións e todas as cuestións que propón aquí o Partido Popular, eu creo que o goberno local ten que... Señora alcaldesa, non ten o tempo posto. Nada, porque es que, porque que si non logo me lío. O que nos referimos é que o goberno municipal o que ten é que prestarlle atención aos acabados, aos materiais, ás calidades das actuacións que realiza. É dicir, tamén hai calidades no pavimento que se pon nas rúas, hai calidades nas pinturas dos pasos de peóns, e vale a pena gastar máis nos plans e nos pavimentos, facer un plan de repavimentación de toda a cidade con pavimentos bos que non se estropeen coas chuvias, co noso clima, e facer un plan de pintado efectivamente dos nosos pasos de peóns con materiais que efectivamente estean adaptados ao noso clima, e facelo efectivamente planificado, anunciado e dunha maneira periódica, e facendo así, se cadra non, bueno, pois podemos ter a cidade nova prácticamente en cousa dun par de anos e non ter que estar efectivamente, como decía o señor Lorenzo, reparcheando continuamente. E efectivamente hai que escoller os materiais adecuados tamén ao tipo de circulación que se ten, porque non é o mesmo unha rúa efectivamente peonil ou unha rúa de pouco tránsito que rúas pois que teñen continuo tráfico, por exemplo, de autobuses ou tráfico pesado, etcétera, etcétera. É preciso prestarlle atención a todo iso, pero para iso eu creo que o goberno municipal o que tiña que estar é máis no día a día das cousas, no día a día da cidade, e é un dos seus principais defectos. Non lle presta atención ás cousas do día a día. E ese é un gran problema, porque ao final a cidadanía dáse conta e é moi crítica con toda esta situación. E eu creo que é un erro intentar mirar para outro lado ou poñer excusas ou dicir que xa se está facendo, porque a xente efectivamente non o ve e os grupos da oposición tampouco vemos que vostedes estean prestando atención a estas cuestións. Por lo tanto, imos votar a favor desta moción. Moitas grazas, señora Veira. Turno para o Goberno, señora Díaz. Grazas, señora alcaldesa. Pois, en primeiro lugar, dicir que compartimos esa preocupación polo estado do firme, especialmente despois deste inverno que, como dixen, con choiva intensa, que acelera pois ese estado do pavimento, non? Agora ben, tamén é importante trasladar á cidadanía que este goberno municipal non está á espera dun plan urxente para actuar, non? No, ese plan que solicita o Partido Popular, porque realmente o que existe xa é un dispositivo permanente de mantemento. Reparan calzadas, reparan beirarrúas, e é un contrato que está en vigor, con orzamento comprometido e récord, do que falarei agora, e o máis importante, cos equipos traballando na rúa. No mes de xaneiro do 2025 adxudicáronse os contratos de mantemento e reparación de firmes e pavimentos, duplicando o orzamento, pasando de 2 a 4 millóns. Este contrato permite actuar con rapidez nas fochancas e nos deterioros do firme. É certo que as actuacións que se fixeron este inverno moitas veces bacheábase, antes falábanme de bromas, iba a falar do aglomerado en frío, pois sí, bachéase con aglomerado en frío e con pavimento mollado, sabendo que a semana seguinte ímolo ter que volver facer porque está chovendo todo o tempo, non? Pero bueno, volvendo ao tema dos novos plans, non é necesario facer un plan, porque xa existe, non? Igual é o que fan vostedes, señores e señoras do Partido Popular, non? Planificar, planificar. Pero sen actuar, eso é o que fan na Xunta, non? E eso é o que se lle chama, pois, parálise por análise, non? Tanta planificación leva á procrastinación. Así que non necesitamos máis planificación, o que necesitamos é deixar traballar o persoal do Concello, deixar traballar as empresas contratistas que teñen precisamente asistencias técnicas e pregos destinadas a programar, reprogramar e calendarizar as actuacións. Ademais, temos dous contratos de beirarrúas que pasaron de 2 a 3 millóns cada un dos contratos e grazas a eles pois facemos esas inspeccións periódicas de beirarrúas e grazas a el tamén se fai, como dixen, ese programa integral de mantemento de beirarrúas que comezamos no Agra, que, señor Lorenzo, vostede di, polas fotos que nos mandan, parece ser que non estiveron a actuar. E entón eu penso, polas fotos que lles mandan, logo vostedes non pisan a rúa. Sen embargo, bótannos a nós en cara que non estamos alí. Pois sí, estamos no día a día, sí, pensamos na xente e sí, pisamos baldosa. Por outra banda, no que respecta ás vías que non son de titularidade municipal, pois este goberno municipal ten un contacto permanente coa Xunta de Galicia, coa Deputación e coa Administración do Estado para trasladar esas incidencias nas vías que non son municipais, que hai que dicir, hai máis de 80 tramos que non son municipais neste concello. No caso concreto da A6, trasladouse á Administración do Estado pois a necesidade de abordar esas actuacións que son imprescindibles, pero que, como dixen, sabemos que estes meses foron con moita chuvia e afectaron a todo o Estado español. En definitiva, ese plan urxente que propón o Partido Popular, na práctica, pois xa existe e está en execución a través dos contratos de mantemento, con recursos, que iso é importante, equipos e calendarización. En todo caso, e dado que compartimos ese obxectivo de mellora, pois non temos inconvinte en apoiar esta moción, entendendo que o importante é seguir reforzando o traballo que xa está en marcha. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora Díaz. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor. Grazas, queda aprobada por unanimidade. Segunda e última moción do Grupo Popular sobre as políticas en materia de accesibilidade. Señora López, ten a palabra. Grazas, alcaldesa. Bo día a todos e a todas. A accesibilidade, concelleiros e concelleiras, é un dereito fundamental e ten que ser un piar clave que atravese de forma transversal calquera política pública, calquera plan, calquera estratexia de cidade que se queira levar a cabo. Miren, a accesibilidade ten que ser concebida como unha inversión, non como un gasto. Facilitar que as persoas poidan continuar nos seus domicilios o máximo tempo posible é unha medida eficiente, xa non só dende un punto de vista social, tamén dende un punto de vista económico. Miren, o 30% das vivendas desta cidade están habitadas por unha soa persoa, a maioría persoas maiores, mulleres maiores. O 40% dos fogares de ingresos baixos nesta cidade carecen de ascensor. E máis da metade dos edificios da cidade teñen máis de 50 anos, é dicir, que foron construídos antes de que entrara en vigor a normativa en materia de accesibilidade. Isto acarrea problemas de doble vertente. Por un lado, o envellecemento, por outro, a falla de accesibilidade. E todo isto vai desembocar en situacións de exclusión social, de illamento forzoso e tamén de limitacións graves da autonomía persoal. Moitas persoas maiores ven mermado claramente a súa capacidade para poder interactuar ca súa contorna, para poder manter relacións sociais, para poder acceder a servizos básicos, por mor de que non son capaces de subir e baixar as escaleiras dos seus edificios, das súas vivendas. E a única solución que lles queda é ou ben permanecer prisioneiros nos seus domicilios ou ben abandonalos. E esta é unha realidade silenciosa que vai avanzando na nosa cidade, mentre vostedes permanecen impasibles. Mas mentres aquí debatimos sobre grandes estratexias de cidade. E convén facerse tres preguntas. A primeira, existen suficientes axudas para facer fronte a esta realidade? Non. A segunda, hai unha planificación estable en relación á convocatoria destas axudas? Non. A terceira, están os requisitos destas axudas adaptados á realidade dos edificios da nosa cidade? Non. E tampouco nada sabemos sobre o programa de atención a situacións de soidade non desexada. Por eso, a súa política municipal non está adaptada á realidade social. Por iso son necesarias mocións como esta, mocións que están vencelladas ás necesidades reais da sociedade coruñesa. Precísase maior orzamento para a instalación de ascensores e para erradicar as barreiras arquitectónicas dos edificios. É necesario ter convocatorias estables que dean seguridade xurídica e capacidade de planificación ás comunidades de veciños. É necesario revisar os requisitos para acceder a estas axudas, para que sean máis xustos, máis equitativos, para que se adapten ás necesidades dos edificios, para poder facer fronte a situacións de emerxencia, por exemplo, cando nos edificios viven persoas maiores de 70 anos soas ou persoas maiores ou persoas con discapacidade. É necesario crear un censo de edificios sen ascensor e coñecer a súa distribución. É necesario crear unha unidade de asesoramento municipal que combine o traballo da Concellería de Servizos Sociais coa Concellería de Vivenda para poder detectar e priorizar os casos máis sensibles. En definitiva, teñen que decidirse ou ben darlle as costas á realidade de moita xente que vive prisioneira nos seus domicilios ou apostar dunha vez por todas de xeito claro por a accesibilidade universal e pola promoción da autonomía persoal. Porque o progreso dunha cidade tamén se mide en como trata as persoas que se atopan nunha situación de maior vulnerabilidade. Dende o noso grupo municipal temos as cousas bastante claras. Non sei se vostedes tamén as teñen. Mais nada pola miña banda, moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Turno para o BNG señora Veira. Señora López, non podería estar máis de acordo con vostede. 100% de acordo. A accesibilidade é un dereito fundamental e, ademais, un investimento. E é un principio que debera rexer toda política pública. Agora, dígallo ao seu partido político que goberna na Xunta de Galiza. Sí, porque non é de recibo que unha comunidade educativa como a do Rosalía de Castro teña que saír á rúa porque non lle funciona un ascensor e hai dúas persoas que non poden acceder a clase. Que o dereito á educación, por certo, tamén é un dereito fundamental e tamén é un investimento. E vostedes, coa súa inacción, o Partido Popular na Xunta de Galiza, coa sú inacción, permitiu que estas rapazas non puidesen ir a clase e a pouco estiveron de ter que cambiar toda a distribución do colexio para que esas rapazas puidesen ir a clase. E iso é responsabilidade da súa organización política, que ademais foi despois xa de que a comunidade educativa tivese que saír á rúa, despois de que desde o centro se pedise unha e outra vez que se fose reparar o ascensor, aí sí, cando saíron á rúa e cando saíron nos medios de comunicación, acudiron. Pero non están solucionando o problema principal, que é o da cuberta, que é o que provoca que o ascensor efectivamente teña problemas. Así que sí, de acordo con vostedes, pero aplíquense o conto, porque falo do Rosalía de Castro, pero podemos falar de moitos outros centros públicos da nosa cidade, que son dependentes da Xunta de Galiza. Efectivamente, estamos de acordo coa filosofía da moción, estamos de acordo con todas as propostas da moción e creemos que efectivamente hai que poñerse as pilas con este asunto. E nós hai unha proposta que levamos xa hai moito tempo e que lle trasladamos ao goberno municipal e que en principio tiña implementado, que é o do Servizo Municipal de Mediación, porque moitas veces os problemas que teñen as persoas que teñen pois mobilidade reducida non é xa tanto que efectivamente no seu edificio non haxa mecanismos e infraestructura para saír da casa, é que moitas veces son os seus propios veciños os que non queren instalalos. E entonces a xente se ve soa e desamparada. E o que ten que facer este goberno municipal é poñer en marcha ese servizo de mediación, que o que faría sería actuar nesas comunidades de veciños para que efectivamente se instalen esas infraestructuras. E unha última reflexión. Non me gusta a asociación única e exclusiva de que as persoas maiores de 65 anos teñen problemas de mobilidade reducida, nin solo son os ascensores o problema. A veces é unha simple rampla, a veces simplemente é un escalón que está aí para saír á rúa. E son pequenas cousas que efectivamente non son un investimento moi grande, que igual tiñamos que darlle unha volta se habería que facelo como se fai actualmente e habería que igual axilizar máis estas pequenas cuestións. Hai cuestións moito máis complicadas que efectivamente son máis dificultosas porque se requiren de licenzas, se requiren de proxectos moito máis complexos, pero estas pequenas cousas non deberían de ser un problema e deberíamos artellar algunha medida para que fose moito máis rápida a implementación destes mecanismos para que a xente efectivamente poida sair á rúa. Nada máis. Moitas grazas, señora Veira. Turno para o Grupo Socialista, señor Díaz. Gracias, señora alcaldesa. Adelantar, desde luego, el voto favorable del Grupo Municipal Socialista a esta moción, con la que, desde luego, estamos de acuerdo tanto en la sustancial como en el fondo de la cuestión. Es cierto que hay temas que se plantean que vienen de leyes de rango mayor y que, bueno, al final, como las leyes de subvenciones, y que al final cambiarlos en la ordenanza o cambiarlos en las convocatorias municipales no es posible. A lo mejor hay que solicitar que se modifiquen, ¿no?, determinadas cuestiones, pero sí que hay otras mejoras que podemos incorporar en la ordenanza, muchas de las cuales ya se han detectado además en estos últimos años de convocatorias y que desde luego son modificaciones que antes de convocar las siguientes subvenciones municipales alteraremos, que cambiaremos la ordenanza en ese sentido para poder adecuarlas, para dar mayor rapidez, para dar mejor respuesta a los vecinos de la ciudad, como hacemos siempre con todas las convocatorias. Nos sentamos cada vez que salen con los colegios profesionales antes de cada, como digo, antes de cada convocatoria para mejorarlas y asesorarlas, y seguiremos haciéndolo porque de quien más aprende siempre es de los profesionales que trabajan día a día, tanto con las comunidades de propietarios como en los proyectos de accesibilidad de la ciudad. En todo caso, bueno, se preguntaba la señora López, ¿existen suficientes ayudas? Yo le contesto yo, no, no existen suficientes ayudas. Para empezar, por ejemplo, la Xunta de Galicia, año 2026, no hay ayudas de accesibilidad convocadas. Entonces, bueno, yo reitero, ahí me cogió un poco el discurso de la señora Veira está muy bien que vengan ustedes a este pleno a solicitar ayudas de subvenciones de mejora de accesibilidad en el Ayuntamiento, en el término municipal de Coruña, este gobierno local, pero la realidad es que año 2026, Xunta de Galicia no va a convocar ayudas de accesibilidad. ¿Y cuáles convocó en el año 2025? Pues convocó ayudas para que aspiraban a llegar a 750 viviendas en toda Galicia, que es exactamente una cifra muy similar a la que se llega con cada anualidad de subvención municipal solo en el término municipal de Coruña. Con lo cual, bueno, si la administración autonómica gasta lo mismo en un año en toda Galicia que el ayuntamiento en un año en todo su término municipal, está claro que algo falla. Y los datos están ahí, me refiero, hemos invertido en los últimos 6 años 6 millones de inversión solo en mejoras de accesibilidad. Se han hecho 286 actuaciones, ha habido 4.500 viviendas beneficiarias, 150 nuevos ascensores, aproximadamente 350 personas con movilidad reducida beneficiarias de las ayudas municipales y también aproximadamente 400 personas mayores de 70 años solo en 2022 beneficiarias de esas ayudas. Y además es que lo estamos haciendo no solo desde el servicio de rehabilitación, porque comentaba la señora Veira que a veces no solo es un ascensor interior. Y quiero también recordar que desde el servicio de infraestructuras, tanto cuando era yo concejal de infraestructuras en el mandato pasado, como ahora que es mi compañera Noemí Díaz, se han hecho obras en el espacio público, obras financiadas al 100% con inversión municipal, precisamente atendiendo a comunidades que quieren hacer accesibles sus portales o atendiendo a comunidades que quieren instalar ascensores en sus edificios y a lo mejor no pueden internamente, pero sí que pueden en fachada, pero necesitan que esa acera de adelante cumpla las dimensiones mínimas. Me estoy acordando ahora mismo de la calle San Jaime, por ejemplo, donde se van a instalar 3 ascensores en 3 bloques del barrio de la Sagrada Familia, precisamente porque se ha ensanchado esa acera. Por lo tanto, total compromiso con la accesibilidad, total compromiso con las subvenciones municipales y con la mejora de accesibilidad en todas las viviendas, especialmente, pues, efectivamente, para gente mayor y para gente con problemas de movilidad reducida. Pero bueno, yo lo que le pido al Grupo Municipal del Partido Popular es que traslade ese compromiso al Gobierno de la Xunta de Galicia para que por lo menos, bueno, en el 2026 no va a ser, pero que en el 2027 se convoquen ayudas de accesibilidad por parte de la Xunta de Galicia, que cuando no hay dinero del Estado no las convoca, y se convoquen con una cantidad de dinero que sea acorde al territorio que gobiernan, que no es el término municipal de Coruña, sino que es toda la comunidad autónoma. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Procedemos á votación desta última moción. Votos a favor. Grazas, queda tamén aprobada por unanimidade. Rematan aquí as mocións presentadas polo Grupo Popular e pasamos xa ás preguntas de resposta oral. A primeira do BNG sobre o programa de Lecer. Señora Queixas. Obrigada, alcaldesa. Cando vai recuperar o goberno local o programa de Lecer? Bo día. Bueno, esta pregunta que realiza a señora Queixas é un pouco retórica porque vostede non me cabe ningunha dúbida de que sabe incluso cal é a resposta porque cónstame que ten un contacto fluido e permanente incluso cos representantes das traballadoras deste programa, que efectivamente teñen tamén, como non pode ser de outro xeito, un contacto permanente por parte de quen está a falar e do equipo tanto do INCE como da área de cultura, a quen quero agradecer pois públicamente a implicación que teñen tido para solucionar un problema moi importante, que vai moito máis alá do cultural e que ten efectivamente unha implicación tamén de carácter social pola función que realiza, xa non só en termos cuantitativos, sino tamén e sobre todo cualitativos este servizo. En principio, tal e como lle comentamos na última reunión aos representantes dos traballadores, si non hai ningún problema de última hora e todo vai segundo o que explicamos detalladamente en canto a trámites administrativos aos representantes das traballadoras, ao longo do mes de abril poderíamos ter solucionada xa a continuidade da prestación deste servizo. Ben, vostede lembra perfectamente que no pleno de xaneiro preguntámoslle ao goberno de Inés Rey se tiña interese en manter debidamente o programa de Lecer. O concelleiro de Cultura, vostede, señor Castro, dixo que sí, que sería inmediato, e o programa non comezou. No pleno de febreiro defendemos dende o BNG unha moción que contiña, entre outros, o seguinte acordo: reiniciar canto antes o programa de Lecer de primavera e asegurar a súa continuidade. Votou a favor o goberno de Inés Rey e o programa non comezou. Polo tanto, a credibilidade ten que comprender que comece a fallar. Así que neste pleno de marzo preguntámoslle directamente cando vai o goberno local recuperar o programa de lecer de primavera. Porque efectivamente a primavera estacional está aí, está petando á porta, pero non está claro que chegue ao programa de lecer, que tiña que ter comezado xa o día 2 de febreiro. E o que vostede sempre lle trasladou tanto ás persoas traballadoras e usuarias de que primeiro serían días a recuperación, logo serían semanas, agora xa vai a meses, agora di abril, pero insisto, creo que hai un problema de confianza e de credibilidade bastante importante por parte deste goberno, porque a situación a día de hoxe cal é, que isto é o que é importante que teñamos todos e todas claros e tamén o conxunto da veciñanza da cidade. A día de hoxe, 10 traballadoras seguen aínda sen cobrar as débedas da empresa, algunha delas todo o seu traballo do ano 2025, 40 formadoras de longa traxectoria e experiencia profesional están na rúa sen traballo, milleiros, e é así, vostede sábeo, varios milleiros de coruñeses e coruñesas están sen poder ter acceso a unha oferta dunha programación cultural de grande arraigo na cidade e, ademais, sin teren recibido resposta á solicitude de reunión que está vixente desde o 23 de xaneiro. Temos traballadoras e usuarias que están fartas de promesas incumpridas, cando non directamente mentiras, como o propio anuncio da alcaldesa desa inminente cesión de contrato a unha nova empresa da que nunca nada máis se soubo, ou mesmo tamén o incumprimento por parte da alcaldesa da súa palabra dada no último pleno de recibir canto antes as persoas afectadas polo pésimo servizo desta empresa Serviplus e tamén, hai que dicilo, a falta de control por parte do goberno durante moito tempo, porque esta situación de impagos e incumprimentos por parte de Serviplus ás traballadoras era coñecido polo goberno local dende hai moito tempo. E, en definitiva, tamén seguimos carecendo de todo tipo de información, a comezar polas propias traballadoras e traballadores do programa de Lecer, sobre a posíbel redacción de novos pregos para camiñar cara a un novo contrato, e isto é moi importante. A conclusión é que o programa de Lecer, que tiña que ter comezado o día 2 de febreiro, non comezou e de momento tampouco hai data concreta e comprometida para comezar. E o que é o peor, o goberno local o que lle está a transmitir á veciñanza da Coruña é desconfianza, reticencias, cando non falta de compromiso co programa de Lecer, o que fai dubidar de que verdadeiramente teñan un proxecto certo de recuperación e de continuidade do programa de Lecer. Este goberno municipal, en definitiva, volve incumprir coa cultura de base, coa cultura transversal, con arraigo na cidade, accesíbel, participativa e inclusiva, e está renunciando a comprometerse cunha planificación cultural que estea centrada verdadeiramente nas persoas e renunciando a facer unha xestión comprometida con algo que é fundamental para o BNG, que é cumprir coa garantía de dereitos culturais para o conxunto da veciñanza. Así que, para rematar, señor Castro, xa que vostede se solidarizou coa alcaldesa de Santiago no pleno anterior por estar a xestionar unha situación moi semellante con Serviplus, recoméndolle que lle pregunte como a resolveu e como traballou xa para ter unha proposta de adxudicación que vai permitir recuperar as actividades socioculturais en breve. Grazas. Grazas. Señor Castro. Silencio. Señor Castro. Bueno, pois non temos que preguntarlle á alcaldesa de Santiago como o fixo, porque incluso Desde este goberno municipal se lle dou incluso a solución de como tiña que facelo. Efectivamente, non vou aquí a explicar cal é a diferencia entre a administración xeral, municipal, e un organismo autónomo, non? Pero sin querer meterme, porque eu creo que nada máis lonxe da miña intención, pero sin querer meterme efectivamente na forma na que se fai oposición, sí, e xa o insinuei, bueno, insinuei non, creo que o dixen antes claramente, con respecto á Casa Cornide, creo que hai determinadas estratexias de oposición que teñen efecto boomerang. Home, supoño que vostede non compartirá que Goretti San Martín está en contra da cultura de base, non? E participativa por ter pechado, non? O programa de dinamización cultural nos centros socioculturais no seu momento. Supoño que non. Supoño que non. Non o sei, ao mellor sí, pero bueno, non sei, non me corresponde a min dicir iso. En calquera caso, si vou a facer unha reflexión. Creo que temos que ter un mínimo de rigor e un máximo de responsabilidade. Que quero dicir? Este concellero ten mantido reunións constantes con usuarios, con traballadoras, e nunca se lle negou a ninguén unha reunión. É máis, en moitos casos se propiciaron directamente por parte da Concellería. Están absolutamente informados de cales son os trámites administrativos. Eu creo que vostede tamén os coñece, aínda que na súa intervención parece que importan pouco ou nada. Creo que este tipo de cousas non contribúen en absoluto a xerar confianza nas institucións. Non se pode, efectivamente, resolver un problema dunha cesión contractual cunha empresa que incluso mantén débedas con terceiros nun día, nin en dous. Si vostede non sabe eso, eu empezo a pensar que o millor é preferible que continúe na oposición e non no goberno, porque me preocupa profundamente, non? Esa falta de reflexión sobre o que é o funcionamento dunha administración. Dito todo isto, hombre, se resolveu, nun 90% dos casos o máis urxente, que era o pago das débedas que tiña a empresa coas traballadoras, e se resolveu ademais forzando interpretativamente, sin faltar á legalidade, pero sí facendo un esforzo moi importante para poder resolvelo directamente desde o Concello cunha cesión de crédito aos traballadores por parte da empresa. Xa remato. Sinto, non, rematou, sinto, de verdad, que ten que ser todo igual para todos. Segunda pregunta do BNG sobre a reordenación do sector institucional. Señor Jorquera. Que hai dos traballos para estudar a reordenación do sector institucional do Concello da Coruña? Gracias, señor Jorquera. Pois, como vostede pode imaxinar, estamos traballando de forma intensa neste asunto e máis tendo en conta o marco no que nos atopamos, que é un marco de certa incertidume derivado da modificación da Lei de Administración Local de Galicia. En calquera caso, sí quero adiantarlle que coñecerán durante este primeiro semestre algunhas reflexións ao respecto, porque creo que é importante ir compartindo, estamos traballando para a reordenación do sector institucional, creo que é importante que coñezan os avances, pero en calquera caso non quero deixar de ser realista situando o escenario tamén nunha modificación importante que hai hoxe do marco normativo galego, ao cal contribuiremos con aportacións dende o Goberno Municipal da Coruña e seguimos pensando que é necesario a reordenación do sector institucional co obxecto de poder transformar os entes municipais e adecualos ás necesidades de xestión que ten o Concello a día de hoxe. A continuación detallareille máis sobre a posición para que poida coñecer en que punto estamos. Grazas. Señor concelleiro, asegúrolle que estiven tentado de formular esta pregunta dun xeito máis provocador. Por exemplo, é capaz o goberno de rematar algo do que empeza? Porque a lista de melóns que se abren e nunca se pechan é ben longa. Mais centrándome no asunto, No pleno do 6 de xuño de 2024, ante as críticas do BNG á situación do INCE e os problemas estruturais que detectábamos en moitas entidades instrumentais, consorcios e fundacións dependentes ou participadas polo Concello, vostede apuntou a necesidade de repensar o funcionamento do conxunto do sector institucional. Porque os problemas non se circunscriben ao INCE. Poderíamos falar, por exemplo, do Consorcio de Turismo e Congresos ou da Fundación Luis Seoane. En novembro, a alcaldesa anunciou a convocatoria dun novo concurso público para seleccionar a praza de dirección sustituta. E houbo que agardar a que rexistrásemos esta pregunta para que se dese aviso de previsión de convocatoria do padroado, porque aínda non se reuniu para aprobar as bases do novo concurso, as contas de 2025 e o plan de traballo e o orzamento correspondente a 2026. Pero, ademais, no pleno do 4 de xullo de 2024, vostede anunciou expresamente o seguinte, cito textualmente: xa lle adianto que se vai abordar por indicación da nosa alcaldesa a reordenación do sector institucional do Concello e, polo tanto, que neste mandato ese sector institucional sufrirá cambios, é dicir, virá en positivo unha nova etapa. Por certo, naquela intervención vostede tamén expresou outro compromiso, e volvo citar textualmente: tamén se fará ao longo de 2025, por primeira vez, un estudo sobre a calidade da prestación dos servizos municipais, algo que comezan a facer a maioría dos concellos que teñen políticas avanzadas en torno aos servizos de calidade. Ulo estudo, señor Lage, porque 2025 xa hai máis de 2 meses que rematou. Pero volvendo ao sector institucional, en virtude daquel compromiso, o 17 de decembro de 2024 constituíuse un grupo de traballo coa participación dos grupos municipais, no que, segundo as miñas notas, acordouse un calendario e un plan de traballo. O primeiro obxectivo sería facer unha diagnose para, a partir de aí, concretar propostas de actuación. Cal é o problema, señor concelleiro? Que naquela reunión constitutiva se acordou que a diagnose se faría no primeiro cuatrimestre de 2025, que en abril de 2025 habería unha nova reunión do grupo de traballo, para a partir de aí iniciar o proceso de elaboración de propostas. E nada disto se fixo. Velaí as nosas preguntas. Que hai dos traballos para estudar a reordenación do sector institucional do Concello da Coruña? É capaz o goberno local de rematar algo do que empeza? Grazas, señor Jorquera. Con respecto á segunda, que aínda que non forma parte da pregunta, decirlle que creo que sí, que se están rematando bastantes cousas que se teñen comenzado. De feito, algunhas vostede incluso as coñeceu antes de que formáramos parte algúns membros desta corporación, e algunhas levaban máis de 20, de 25 anos, efectivamente. Estamos resolvendo as que non resolveron uns cuantos antes. En calquera caso, non deixo de darlle a razón. Creo que é certo que non imos con toda a celeridade que nos gustaría. A diagnose é complexa, hai que ser o máis rigurosos posibles. Si podemos compartir que temos un sector institucional que é o único concello de Galicia que ten un sector institucional o máis parecido ao da administración autonómica e que a súa propia singularidade pois leva consigo maior tempo do que esperábamos, e cando non se fai coa celeridade que se esperaba ou facendo todo aquilo que considerábamos, pois tampouco pasa nada por dicilo. Creemos que estamos diante de algo que ten moita relevancia porque é un cambio estrutural importante. Estamos traballando nesa diagnose para poder dar pasos. Todos os que forman parte do grupo de traballo poden enviar as súas suxerencias. De momento non enviaron ningunha, pero en calquera caso creo que habrá un punto de inflexión no que podamos coincidir á hora de elaborar un novo marco para o sector institucional. Eu creo que hai que ilo preparando para o seguinte mandato, esa é a realidade. Creo que somos realistas e somos capaces de actualizar a temporalidade. Hoxe temos un sector institucional importante, é dicir, temos a Emalsa, que é un exemplo de empresa pública. Neste mandato con Emusa, que tamén é unha empresa relevante de carácter 100% municipal, Está camiñando cara ao seu obxecto, é dicir, acabamos de facer unha reorientación clara ao longo deste mandato para que se adique fundamentalmente ás políticas de vivenda, cousa que foi concebido no seu inicio e ata que este goberno non se reorientou, e dicirlle que coincidimos, como vostede sabe, na necesaria transformación do INCE e probablemente tamén do Consorcio do Turismo. Necesitamos actualizar o sector institucional e necesitamos facelo tamén tendo en conta que vai haber unha nova lei de administración local de Galicia. Sin prisa, pero sin pausa, con paso firme, teremos a oportunidade de compartir diagnóstico. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do BNG sobre os murais de Urbano Lugrís. Señora Queixa. Obrigada, alcaldesa. Está o goberno local a insistir políticamente para que a Xunta de Galiza recupere os murais de Urbano Lugrís da Rúa Olmos, tendo en conta que o edificio non terá a licenza de rehabilitación até que a Xunta non presente o proxecto de intervención nos frescos? Estamos a traballar conxuntamente con todas as administracións implicadas nestes murais e estamos efectivamente tamén agardando, non, que a propia área de Cultura da Diputación Provincial se incorpore a un proxecto absolutamente esencial desde o punto de vista artístico e cultural para o noso país, tal e como se acordou nun pleno desta corporación municipal e se transmitiu á institución da que acabo de falar. Efectivamente, estamos a colaborar coa Xunta, estamos a requerir tanto da propiedade como da Xunta todas aquelas cuestións que son necesarias para avanzar co obxectivo de protexer, neste caso, o noso patrimonio artístico. Estáse a facer ese traballo por parte da Concellería de Urbanismo, e eu quería facer unha mención. Cando falamos efectivamente de Urbano Lugrís, falamos de alguén de altísimo valor patrimonial, non? Dunha obra singular, dun creador central na nosa cultura atlántica. Si me permiten o símil, estamos a falar do noso Dalí atlántico. Mellor, si me permiten, que o Mediterráneo, ao meu humilde ver. Entón, reitero, estamos a traballar sin descanso para conseguir avanzar neste gran proxecto cultural. Desde o Bloque Nacionalista Galego facémoslle esta pregunta porque o conxunto dos 12 murais de Urbano Lugrís, do edificio en ruínas ben coñecido por todos e por todas, que está na Rúa Olmos, seguen en severo risco de perda irrecuperábel. Un risco de perda irreversibel que, como tamén saben, foi denunciado públicamente pola veciñanza e tamén polo movimento cultural asociativo, basicamente articulado arredor dos colectivos Signa Civitas e o Mural, que foi quen conseguiu, e queremos poñelo en valor de novo, que as administracións por fin empezasen a dar pasos adiante na súa conservación e na súa protección. Preguntouse ao goberno local como estarían a afectar aos murais de Lugrís que están na Rúa Olmos este tren de borrascas que estivemos vivindo día tras día nos últimos meses. Fixo algunha xestión para verificar se seguen igual de mal conservados que estaban e en risco de perda irrecuperábel, como decían os informes, ou incluso aínda poden estar peor? Porque o silencio cómplice das administracións, de todas, é inexplicábel. E este goberno municipal e o da Xunta son corresponsábeis da desprotección e da ausencia de conservación deste conxunto muralístico de Urbano Lugrís que agora xa por fin foi declarado ben de interese cultural. Impórtalle ao goberno local que este patrimonio colectivo se conserve como patrimonio da Coruña? Está, en consecuencia, si é así, e non o dubidamos, está a facer todo o que está na súa man para que así sexa, para que este patrimonio colectivo BIC permaneza. Porque á vista do expediente de licenza de rehabilitación solicitado pola propiedade do edificio, o que puidemos comprobar é que o Concello non lle vai dar esta licenza mentres a Xunta non presente o proxecto de intervención dos murais de Urbano Lugrís. Polo tanto, preguntamos até cando vai permitir o goberno de Inés Rey o abandono deste BIC, polo que parece propositado dende a propia Xunta de Galiza. Confiamos en que a súa resposta vaia máis aló do habitual cruzamento de culpas entre o goberno municipal e o goberno da Xunta, entre o Partido Socialista e o Partido Popular, que é sempre tan improductivo e tan obstaculizador para que a Coruña avance na protección do patrimonio cultural e tamén, volvo a insistir, como dixen antes, no cumprimento dos dereitos culturais. Desde o BNG instamos, polo tanto, ao goberno de Inés Rey a ser exixente co goberno da Xunta para que cumpra coa súa responsabilidade na conservación conservación dos frescos de Urbano Lugrís e garantir tamén canto antes o seu acceso ao público? Desde logo, pode contar con esa exixencia, estáse a practicar, estáse a exercer e, desde logo, desde tamén unha actitude colaborativa e de cooperación, como decía antes, nun proxecto cultural que creo que supera con creces o ámbito meramente local. Para o que sí que non teño resposta é para, despois de dúas reunións institucionais e varias técnicas ás que foi convocada a área de Cultura da Diputación Provincial, non teño resposta para darlle unha explicación a respecto de por qué a área de Cultura da Diputación Provincial non compareceu en ningunha das reunións. Cando, reitero, houbo un acordo plenario neste pleno que pretendía involucrar ás tres administracións. Pero, bueno, non pasa nada. Eu creo que entre o Concello e a Xunta de Galicia seremos quen, non, de impulsar este proxecto, aínda que é moi manido isto de que a paciencia é unha virtude revolucionaria, non a adoito practicar, igual debería practicala máis. Creo que máis revolucionario incluso é o rigor e facer as cousas ben e sobre todo o respeto polo noso legado. Non lle quepa ningunha dúbida de que se está a traballar conxuntamente coa Xunta incluso para resolver o problema da titularidade do inmoble, que sería a resolución definitiva da cuestión. Creo que sería o máis coherente, o máis lóxico e o máis razoable. Dito todo isto, efectivamente, o traballo de todas as administracións na conservación e na protección do patrimonio é e debe ser unha tarefa compartida e agardamos que os que non están agora mesmo nese traballo se poidan incorporar ao mesmo. Creo que nos obriga a todos e, desde logo, polo Concello no que atinxe as súas competencias se seguirá a traballar para construir precisamente ese espazo lugrís que poida ser faro e referente cultural da nosa cidade e do noso país. Moitas grazas, grazas ao BNG. Pasamos xa ás preguntas do Partido Popular. A primeira delas sobre execución do orzamento en colexios públicos. Señora Fariñas, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos los que están siguiendo este pleno. ¿Por qué Inés Rey no ha ejecutado todo el presupuesto para mantenimiento en los colegios públicos de la ciudad? Bos días, gracias, señora alcaldesa. Señora Fariñas, para non pervertir as cifras, voulle dicir que de un orzamento de 9.870.000, o goberno municipal executou o 94% do mesmo no ano 2025, especificamente un 97% precisamente na partida de mantemento e un 94% nunha partida que se chama obras de reposición e que supera 1 millón de euros. Esto ante o que suponga unha discriminación palpable do goberno da Xunta non asumindo as súas propias competencias en educación, discriminando os centros de educación infantil e primaria desta cidade. El Gobierno municipal debe asumir todas sus competencias de mantenimiento y conservación de los colegios públicos de la ciudad, ya que de no hacerlo los daños se pueden solucionar de forma rápida se van a convertir en exigencias mayores. Como sucede cuando no se limpian los canalones de los colegios, de los tejados, que acaban derivando en filtraciones y goteras. O como ha dicho la señora Veira, en el colegio Rosalía de Castro, si no se realiza el mantenimiento de los ascensores, al final los problemas son mayores. Tampoco se puede estar esperando un año para que se arregle un timbre, como sucedió en el colegio de Novo Mesoiro. Según el informe de la Federación de AMPAs, el 76% afirma que las incidencias tardan meses o años en resolverse y un 58% denuncia la falta de mantenimiento preventivo. En el pleno de octubre del año 2025, el Grupo Municipal del Partido Popular presentó una moción que fue aprobada en la que ya se exponían los problemas de los centros educativos. Se instaba a varias acciones a este Gobierno municipal, pero la más importante era ejecutar todo el presupuesto establecido para la mejora de los centros educativos de la ciudad. Desde el año 2019, este Gobierno municipal tiene pendientes de ejecutar 4,7 millones de euros, presupuestados con esta finalidad y, sin embargo, solo se dedican a echar balones fuera diciendo que es competencia de la Xunta. Pues bien, la Xunta está realizando en la actualidad 119 intervenciones en 24 centros, lo que supone una inversión de 24 millones de euros. Se han finalizado obras en el Instituto Rafael Dieste, Salvador de Madariaga y Ramón Otero Pedrayo. Están en ejecución 4 millones de euros en el centro de FP Ángel Casal, Ramón Menéndez Pidal y Salvador de Madariaga. Y se están preparando otros proyectos, 10 obras, que suponen 8,7 millones de euros, entre las que se encuentran la ampliación del Instituto Agra do Orzán y el cambio de la cubierta del Colegio San Lence. Por todo ello, el Grupo Municipal del Partido Popular insta, por una parte, al Gobierno municipal a la firma de un protocolo, como ha propuesto la Xunta, de colaboración para coordinar y agilizar todas las acciones necesarias. Se trata de no generar confrontación institucional, sino de que cada administración asuma las competencias marcadas por la normativa vigente. En el año 2007, la Xunta de Galicia y la FEGAMP ya suscribieron un acuerdo por el que los ayuntamientos son los responsables de las obras de reparación, conservación y mantenimiento de los centros educativos. Y, por otra parte, instar a la Xunta que continúe con las inversiones previstas, finalizando las obras que están en ejecución y ejecutando los nuevos proyectos que ya hemos comentado. Y segundo, al Gobierno central, que colabore con un plan estatal de infraestructuras educativas, teniendo en cuenta la antigüedad de colegios e institutos y una rebaja del IVA en las intervenciones que se lleven a cabo en los centros educativos. Insistimos, siempre que hay un problema, este grupo municipal mira para otro lado y le echa la culpa a otros. Ejecuten lo presupuestado y solucionen las incidencias de los colegios públicos. El alumnado y el profesorado deben tener unas instalaciones seguras que les permitan desarrollar todas las actividades. A las familias les da exactamente igual de quién sea la responsabilidad. Lo que quieren son soluciones. Muchas gracias. Moitas gracias, señora alcaldesa. Señora Fariñas, es fundamental recordar que as competencias municipais se limitan ao mantenimiento básico e conservación ordinaria. A rehabilitación estructural dos edificios é competencia exclusiva da Xunta de Galicia. Poderíalle contar cantas veces se reparan as diferentes múltiples afeccións de moitísimas das cubertas que xa non soportan máis reparacións. Pero mire, nos datos que vostede quería indicar na súa intervención, cando eu lle pedía que non se pervertiran os mesmos, somente nomeou unha cuberta dun centro de educación infantil e primaria. Todo do que falou, según vostede, de 24 millóns ou de 8,7 millóns, fala de institutos, que nada teñen que ver coa educación infantil e primaria da que estamos falando nesta cidade, competencia do Concello. Eu podería traer o tema da emponzoñación da que falaba o señor Deus ao principio, precisamente por eso, para non pervertir unha mensaxe que o único que é non ver precisamente o que pediron as familias e toda a comunidade educativa e social da Coruña o pasado sábado, cando lle reclamaban á Xunta de Galicia que efectivamente aporte e faga o que teña que facer no desenvolvemento das súas competencias con respecto ás necesidades dos edificios, incluso da súa propia titularidade, nos que, por exemplo, faltan precisamente cuestións, como comentaba a señora Veira antes, de accesibilidade básica, executable exclusivamente pola Xunta e que vamos ter que facernos tamén porque nos lo piden as familias. Sobre o informe da Federación de AMPAs é moi fácil pervertir os datos. O informe é un informe moi claro, pero refírese a toda a provincia. Habería que extrapolalo tanto en inversión, en coidados, en mantemento ou en estado, precisamente, a nosa cidade, a cidade da Coruña, que, como digo, non escoitaron vostedes o sábado pasado, pero sufre unha clara discriminación en no que é a inversión e o coidado que ten como obriga competencial a Xunta de Galicia, a que lle invito a que se sumen con nosotros non a contestar unha carta da alcaldesa pola prensa, sino a que efectivamente o conselleiro conteste, convoque unha reunión ou plantexe a data e falemos precisamente de como arranxar cada quen na súa competencia o estado dos nosos centros de infantil e primaria da cidade. Moitas gracias. Moitas grazas. Segunda pregunta do Grupo Popular sobre inseguridade cidadá. Señora Catalán. Muchas gracias, señora alcaldesa. ¿Qué medidas ha adoptado Inés Rey ante el aumento de los delitos contra la integridad sexual que reflejan las estadísticas del Ministerio del Interior? Se desarrollan actuaciones allí donde gobiernan los y las socialistas. Menos mal. La alcaldesa, autoproclamada la más feminista de la historia, solo defiende a las mujeres detrás de las pancartas y micrófonos. A ver, señora Rey, que es usted la alcaldesa de la ciudad con más inseguridad de toda Galicia, que en 2025 A Coruña alcanzó sus máximos históricos en narcotráfico y delitos sexuales. Le hago un análisis breve pero relevante de su feminismo de postín. Mire. Para empezar, usted es consciente de que tiene un gran frente abierto con la inseguridad en esta ciudad, pero no actúa y silencia los datos. Se jacta de defender a las mujeres y pide vehementemente un centro de atención 24 horas, pero no reconoce que se han triplicado las violaciones en solo un año y se han multiplicado por 12 desde que usted es alcaldesa. En casi 7 años de gobierno no ha movido usted un solo dedo para prevenir ni para proteger a las víctimas y sigue sin convocar una junta local de seguridad urgente para impulsar un plan de choque integral. Mientras usted afirma alegremente que las mujeres necesitamos iluminación en nuestras calles para sentirnos seguras en las ciudades, resulta que tiene las calles de su ciudad sumidas en una oscuridad nunca vista. ¿Y qué hay de ese nuevo juzgado de violencia sobre la mujer que usted asumió como logro personal con el señor Bolaños? Pues que hoy tenemos no uno, sino dos juzgados colapsados gracias a sus discretos contactos. ¿Y cómo tienen el CIM? Tan implicada con la igualdad y aún acaba de convocar el Consejo de Igualdad después de 5 años sin hacer nada. Señora Rey, ¿es este su compromiso con la igualdad y con las mujeres? Es insultante que usted hable de feminismo cuando no es capaz de tomar decisiones sobre este o cualquier otro problema que afecte a su ciudad. Y cito textualmente: tenemos miedo de pasar por la calle. Te miran, te siguen y te dicen de todo. Esto lo dice una trabajadora de la deshumanizada calle Alcalde Marchesi. Llevo 60 años en el barrio y nunca vi la degradación a la que hemos llegado en la los últimos años. Palabras de una vecina de la Agra Orzán. Toda mi vida he vivido en el barrio y nunca tuve miedo de pasar sola por la calle, como ahora, ni de madrugada, afirma una vecina de Os Mallos. Por cierto, todo nuestro cariño a la trabajadora de la ONCE que fue asaltada hace unos días y para la joven que fue agredida en la avenida Oporto este fin de semana. Sí, señora Rey, 2 mujeres agredidas en menos de una semana y usted se dedica a divagar sobre geopolítica patriarcal y violencia simbólica. Pero, por ejemplo, no entiende que la libertad empieza por evitar etiquetas sectarias o por romper con las cárceles de tela como hacen las mujeres de Irán. Eso sí es feminismo, no el suyo. Con la que tiene montada en su partido desde Ferraz hasta María Pita, es usted la menos indicada para hablar de machismo estructural. En conclusión, señora Rey, quien se ha quitado la careta no es el patriarcado, sino usted, con sus políticas contrarias a la seguridad y a la protección de las mujeres. Hoy los barrios no están más seguros y las mujeres tampoco. Nada más y muchas gracias. La pregunta requiere unha respuesta sosegada e rigurosa, alejada de su habitual relato ultra. Según las estadísticas oficiales del Ministerio del Interior, los delitos contra la libertad sexual han experimentado un incremento en distintas ciudades, incluida A Coruña. Este aumento debe analizarse con rigor desde fuentes académicas como la psicología criminal, que no desde la filología hispánica. Contestando a su pregunta, el Gobierno municipal actúa desde el ámbito de sus competencias propias, especialmente desde bienestar social, participación e igualdad. Actuaciones en prevención y sensibilización con campañas municipales orientadas a reforzar el consentimiento, prevenir la violencia y desmontar estereotipos que culpabilizan a la víctima. Se lleva a cabo un trabajo preventivo con población joven y la comunidad educativa, incorporando talleres y acciones de sensibilización. Dispositivos de atención como el refuerzo de puntos violeta como dispositivos de información, prevención y primera atención, o el espacio diverso de A Coruña, un recurso municipal que es un referente para la atención, información y sensibilización en diversidades sexuales e identidades de género. Y, por último, coordinación institucional en un trabajo conjunto con fuerzas y cuerpos de seguridad y con entidades y recursos comunitarios que trabajan en igualdad, atención a víctimas y diversidades. Los gobiernos socialistas actúan y así desde el Ministerio del Interior se viene desarrollando desde el año 2023 el primer plan estratégico para la prevención de las violencias sexuales, que impulsa acciones en atención a las víctimas, formación especializada y mejora en la investigación. Y dicho esto, también hay que señalar lo que no hace la Xunta de Galicia en el marco de sus competencias. Como ha recordado nuestra alcaldesa este lunes, A Coruña sigue sin contar con un centro de crisis 24 horas para víctimas de violencia sexual, un centro propio. Iniciábamos la respuesta con un análisis causal del incremento de las denuncias por delitos contra la libertad sexual. Pero no quiero terminar sin señalar la relevancia que tiene la ideología ultra defendida por los gobiernos autonómicos del PP y de Vox, ideología que incide en los delitos violentos contra las mujeres. La negación y falta de desarrollo de políticas de igualdad desvaloriza a la mujer y perpetúa estereotipos de género tradicionales, facilitando entornos donde la violencia física, sexual, económica y psicológica se normaliza. La respuesta ante estos delitos debe ser institucional, basada en la prevención, protección, coordinación, no en el alarmismo ni en la negación del problema. El Gobierno municipal seguirá actuando desde sus competencias con una línea clara: prevenir, acompañar a las víctimas y reforzar la red de apoyo existente en la ciudad. Gracias. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do Partido Popular sobre inversións do Estado. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. ¿Qué gestiones ha realizado Inés Rey para exigir al Gobierno del Estado que acabe con el maltrato a nuestra ciudad por los retrasos y la inejecución de inversiones imprescindibles para el futuro de A Coruña relacionadas con accesos por carretera, tren o aeropuerto? Gracias, señora alcaldesa. Señor Lorenzo, a nosa alcaldesa Inés Rey e o conxunto do goberno traballa de forma sostida no tempo, con un nivel de exigencia elevado para que o goberno de España invirta na Coruña, e isto non é unha cuestión do último mes. Señor Lorenzo, a inversión do Estado no período 2018-2025 significa máis de 41 millóns, 41,5 millóns de euros na rexeneración da ría do Burgo. Sabe cantos anos pasaron reivindicando isto? Cando se fixo, digo por si perderon a memoria, se fixo neste mandato. O tren a Punta Langosteira, máis de 180 millóns de euros. Dende o ano 2004 se levaba esperando por esa actuación. Entre o 2004 e o 2018, creo recordar que hai 15 anos de diferencia. Estación intermodal, que estará rematada presumiblemente antes de que remate o ano 2026, 87 millóns de euros. Reforma e ampliación de Alfonso Molina. Non lle sacarei aquí toda a hemeroteca de todo o que anunciaron cando vostede formaba parte do goberno. Tivo que chegar Inés Rey para que se desbloqueara e este en marcha. Retrasos, sí. Exixencia e contundencia por parte do goberno da Coruña para que se axilice e apure esa obra, tamén. Unha inversión que suporá casi 30 millóns de euros por parte do Estado. Pasarela de Pedralonga, máis de 25 anos demandándoa. Cando se executou con este goberno de España e con Inés Rey como alcaldesa. Inversións en vivenda, tamén. En rehabilitación, tamén. Fondos Next Generation, tamén, máis de 25 millóns de euros. Se vostede suma, podrá observar que estamos a falar máis de 300 millóns de euros de inversión directa na cidade no último mandato. Gracias, señora alcaldesa. La verdad que escuchándole, señor Lage, da gusto. Qué pena que todo lo que cuenta no sea verdad o no sea creíble. Y desde luego, sí, yo no sé si la alcaldesa consiguió 300 millones de inversiones en la ciudad, pero te les recuerdo a ustedes que tienen más de 400 millones de euros sin invertir en los barrios. Mire, ustedes no son creíbles. Y yo escuché a la alcaldesa, como todos los coruñeses, diciendo que ella no iba a temblar a la hora de defender la ciudad, las inversiones, que iba a estar hipervigilante con todas las inversiones por parte del Estado, incluso que iba a ir a Madrid si hacía falta por el tema del aeropuerto. Bien, pues ya tienen ustedes las consecuencias. El aeropuerto, desde luego, perdió el avión. Perdió el avión porque tenemos ahí el plan director del año 2022, con una serie de compromisos por parte del Gobierno central con esta ciudad, con el aeropuerto, que no se han cumplido. Ahora se ha aprobado el plan DORA, 2027-2031. Estamos hablando de 13.000 millones de euros en España y solo 50 para Coruña, para temas de seguridad y nada para terminar de Alvedro. Si esa es la apuesta que está haciendo la señora alcaldesa por el aeropuerto, pues mejor apague y vámonos. Y ya no digamos el tema de las rutas, que estamos muy preocupados, la ciudadanía y por supuesto también el Partido Popular, por esa ruta a Londres, que el otro día pedimos apoyo y que ustedes se negaron a darle. Porque le digo, defender el aeropuerto es hacer política, ¿no? Y hacer política no es solo hablar, No solo hablar, sino son hechos y hechos consumados. Respecto a los trenes, le digo más de lo mismo. No solo es en toda España, que hay también un clamor nacional, y le digo como usuario de los trenes lo mal que están funcionando y la falta de respuesta por parte de Renfe, pero también la falta de respuesta y de alzar la voz por parte de la alcaldesa respecto al desprecio que están haciendo con La Coruña y sobre todo a los usuarios que muchas veces no le dan alternativas. Y ya le digo, estoy hablando de una persona usuaria que lo pudo sufrir, que no se puede usted imaginar lo que pueden ser 20 minutos en un túnel metido con las luces apagadas. Y no hablemos ya también de los accesos a Alfonso Molina, que iban a inaugurar en enero y estamos en marzo, y fueron ustedes a Madrid. ¿Qué trajeron de Madrid? Bueno, no ninguna respuesta, no sabemos cuándo va a terminar Alfonso Molina. Eso sí, van a invertir 1 millón de euros más, pues se dieron cuenta que había un oleoducto. Y no digamos otras inversiones que anunciaron ustedes con bombo y platillo, como la ronda, la cuarta ronda, ¿se recuerdan? Está ahí las noticias. Yo no tengo para plastificar como usted, pero puede usted ir a la hemeroteca y verá el anuncio que hizo en su día la alcaldesa respecto a como el gran proyecto, su gran proyecto de ciudad, y aún estamos esperando. Ya no digamos del vial 18 o de la ampliación da pasaxe. Son compromisos adquiridos por el gobierno central que ustedes están callados, que ustedes no están alzando la voz y que ustedes no están haciendo nada para que se cumplan. Y ya digo, compromisos. Compromisos, no promesas. Yo ahora le volveré a escuchar y estoy por cerrar los ojos, fíjate, cuando habla usted, porque a vez en cuando me gusta soñar. Y cuando le escucho, de verdad que a veces queda bonito lo que dicen. La tristeza es que cuando uno abre los ojos y despierta, se encuentra con una realidad muy distinta a lo que ustedes cuentan. Muchísimas gracias por su atención. Gracias, señor Lorenzo. Creo que pode cuestionar o que vostede considere, pero creo que a inversión de 41 millóns na rexeneración da Ría do Burgo, o tren a Punta Langosteira, a estación intermodal, a reforma e ampliación de Alfonso Molino, a pasarela de Pedralonga, non, salvo que vostede vive nunha realidade paralela, estamos a falar de feitos, obras licitadas, algunhas delas xa executadas e outras en execución. Que hai máis e que estamos exixindo a maior celeridade posible, por suposto. Vostede referiuse ao aeroporto. Mire, vou dicir algo que me parece importante. A alcaldesa foi moi claro ao respecto, exixindo a ampliación da terminal. E hoxe podo dicirlle que o DORA 3 2026-2031 contemplará a ampliación da terminal de Alvedro. Claro que sí, porque este goberno traballa para mellorar os equipamentos e as infraestructuras da cidade. E en 2027 e 2028 terá que facerse a ampliación, mellorando a área de embarque, probablemente duplicando a área de embarque, que hoxe ten 1.200 metros cuadrados e debería ter como mínimo 2.000. Entre falar con cifras, con rigor, coñecendo os temas, ou falar por falar, hai unha diferencia. Nós traballamos e estamos sobre os asuntos e pelexamos, como pelexa a alcaldesa e como pelexa o goberno municipal. E teña por seguro que esa exixencia que fixo a alcaldesa e esas xestións que se están facendo van a supoñer que se consiga a ampliación da terminal. Non teña ningunha dúbida. Por si tiña algúna dúbida, quédalle eliminada hoxe, salvo que vostede queira seguir vivindo nunha realidade paralela. Invertiránse máis de 50 millóns de euros ata o ano 31 na terminal de Alvedro. E unha parte desa inversión irá dirixida a ampliar a terminal. Moitas grazas. Rematan as preguntas do Partido Popular e pasamos xa aos rogos orais. Comeza o BNG. Este próximo mes de xuño faranse 2 anos desde que o Goberno municipal anunciou e aprobou en Xunta de Goberno local a adquisición da Casa Carré en Eirís. Trátase dunha obra residencial, a derradeira antes do falecemento do grande arquitecto Rafael González Villar. Propiedade durante moitos anos da familia Carré, unha das máis emblemáticas do galeguismo coruñés, fortemente apegada ademais a un dos núcleos rurais da Coruña con máis forte sentimento de identidade, tanto é así que o nome de Uxío Carré mesmo nomea a asociación veciñal do barrio. Hai que lembrar, ademais, que dita entidade chegou a propor expresamente que a casa, hoxe de titularidade municipal, sexa un espazo museístico dedicado á memoria da familia Carré. Porén, Desde aquel acordo a casa permanece pechada, sen noticias sobre o seu futuro destino e contido, até que tristemente vén de voltar á actualidade a causa de varios presuntos intentos de entrar nela. Polas razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG presenta o seguinte rogo: que o Goberno municipal axilice o máximo posible a definición de usos ou proxectos futuros para a Casa Carré de Eirís e que dito proxecto naza do diálogo co tecido veciñal do barrio e co movemento asociativo cultural coruñés a través do Consello Municipal da Cultura. A rúa Alejandro Barreiro Nolla é unha rúa peonil que discorre entre a Avenida do Exército e a Avenida de Oza. Dada a diferenza de cota entre estas avenidas, na parte máis próxima á Avenida do Exército, a rúa ten unhas escaleiras cunha pendente moi pronunciada. Por esa razón, veciñas e veciños reclaman unha solución de mobilidade vertical que favoreza a accesibilidade no seu cruzamento coa Avenida do Exército. Ademais, a parte da rúa lindeira coa Avenida de Oza acostuma ser utilizada de xeito irregular para o aparcamento de vehículos, motivo polo que a veciñanza tamén solicita a instalación de sinalización que informe de que é unha rúa peonil e da prohibición de aparcar. Polas razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG formula o seguinte rogo: que o Goberno local estude, en contacto coa veciñanza, as solucións de mobilidade vertical máis acaídas para favorecer a accesibilidade no cruzamento da rúa Alejandro Barreiro Nolla coa avenida de Arteixo, e que dea as instruccións oportunas para que na parte da rúa Alejandro Barreiro Nolla, lindeira coa avenida de Oza, se instalen sinais que informen de que é unha rúa peonil e da prohibición de aparcar. Na metade da rúa Sarxento Veiga Pérez, no barrio do Castrillón, hai un paso peonil que induce a confusión, xerando dúbidas a automobilistas e peóns, co conseguinte risco para estes. Como se pode apreciar na imaxe que ilustra este rogo, o paso está pintado só nas partes da calzada que lindan coas beirarrúas e, ademais, en amarelo. Por iso, a parte da deficiente visibilidade, xera dúbida de se esa señalización segue vixente ou foi un paso de peóns provisorio que xa foi suprimido. Polas razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG formula o seguinte rogo: que o goberno local dé as instruccións oportunas para resolver o devandito problema de sinalización. Sí. A avenida de Gran Canaria é unha vía fundamental no barrio de Labañou. Logo de varios atropelos e sustos no paso de peóns que se atopaba ao carón da intersección coa rúa Honduras e de que a veciñanza reivindicase o cambio de lugar do paso de cebra, o goberno local ordenoulle á empresa encargada de sinalización vertical e horizontal a mudanza do paso, o que implicou o borrado do anterior. A empresa, no canto de retirar a pintura branca, pintou de negro por riba do antigo paso de peóns. Estas semanas de chuvia intensa destaparon a chapuza e agora mesmo o paso volve ser visíbel, tal e como se pode ver na foto que acompaña esta iniciativa, xerando moita confusión nas persoas que camiñan pola rúa e nos vehículos. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno local lle ordene urxentemente á empresa encargada da sinalización vertical e horizontal que retire a pintura branca do antigo paso de peóns situado ao carón da intersección da Avenida da Gran Canaria coa Rúa Honduras. O 29 de decembro, unha veciña foi atropelada por un furgón de reparto nun paso de cebra na rúa Nicaragua. Ao lugar tivo que desprazarse unha ambulancia. A muller finalmente sufriu fracturas como resultado do atropelo. Hai tempo xa que a veciñanza da zona se ten posto en contacto coa Policía Municipal pola constante invasión dos cruces e beirarrúas desta zona por furgóns de reparto que impiden a visibilidade e que poderían ser causa de accidentes. Ademais, denuncian que os condutores nesta rúa van a velocidades excesivas e non adoitan respectar a sinalización horizontal. O día seguinte do atropelo, no mesmo lugar e ás mesmas horas, a rúa estaba igual que o día anterior, con vehículos mal estacionados que impiden a boa visibilidade do paso de peóns. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o goberno local, primeiro, escoite a veciñanza da rúa Nicaragua afectada polos problemas de tráfico que se puxeron en contacto en varias ocasións coa policía local. Dous, que controle a invasión de turismos e furgóns de reparto nos cruzamentos e nas beirarrúas, así como as velocidades velocidades excesivas que se adoitan producir na zona. 3. Se é preciso, que aumente os espazos de carga e descarga na zona. 4. Que reforce a sinalización horizontal e vertical. 5. Que eleve os pasos de peóns situados na rúa Nicaragua Enrique de Cid para calmar o tráfico e protexer os peóns. E sexto, que instale bolardos nas esquinas para evitar que se invadan os pasos de peóns. Malia que todo o centro da cidade, na zona que vai da Porta Real ao Cantón Grande, leva varios meses presidido polas obras, unha zona ben próxima como é a de Entre Xardíns, onde sitúa unha das máis importantes paradas do transporte metropolitano, presenta no firme da súa calzada un importante deterioro, tal e como se pode apreciar na imaxe que se achega. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno municipal proceda coa máxima axilidade posíbel á reparación do firme deteriorado na zona de Entre Xardíns, de forma que este deixe de representar calquera perigo para o tránsito circulatorio da zona. Rogo oral sobre os graves problemas que presenta a sala de estudo municipal situada no Circo de Artesáns. Como a exposición de motivos é moi longa, voume limitar a ler simplemente que rogamos que o Goberno municipal actúe coa máxima celeridade de común acordo coa reunión recreativa e instrutiva de artesáns e coa comunidade de propietarios do edificio en orde a buscar unha solución inmediata e definitiva que restableza o suministro eléctrico na sala municipal de estudo alí situada. E, por último, sobre a falta de papeleiras no exterior do mercado municipal de Monte Alto. Coa recente reforma do mercado municipal de Monte Alto, creouse un espazo de estar na fachada orientada cara á rúa Forcarei. Dese mesmo lado está situada a cafetaría do mercado que atrae moita xente á zona. Malia todo isto, esta estancia non ten ningunha soa papeleira. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno municipal ordene a colocación de papeleiras no espazo do mercado municipal de Monte Alto, situado na fachada da rúa Forcarei, deseñado como lugar de encontro e de estancia. Rogo oral a respecto dos persistentes problemas de recollida de residuos e limpeza viaria nas rúas de San Pedro de Mezonzo e de Nebrija. Sucedéronse nos plenos dos últimos meses distintos rogos desde o BNG demandando medidas de mellora da calidade urbana para as rúas de San Pedro de Mezonzo e de Nebrija, singularmente no relacionado coa mellora efectiva da limpeza viaria da calzada e das beirarrúas e cunha máis efectiva recollida de residuos, en especial os voluminosos que se depositan no exterior dos colectores con destino ao punto limpo. As rúas ás que nos referimos precisan de algo máis que dun simple barrido puntual. Precisan e merecen un plan de actuacións pensado na súa globalidade, debidamente calendarizado e, o que é máis importante, oportunamente dialogado e acordado coa veciñanza. Unha veciñanza que acollía con esperanza a principios deste ano a disposición expresada polo equipo da Concellería de Medio Ambiente de crear unha canle de comunicación directa coa finalidade de ir atendendo e resolvendo os problemas que puidesen ir sendo detectados. Veciñanza que, máis unha vez, ten que se dirixir ao BNG para alertar que esta canle non está funcionando de maneira efectiva e problemas como os da limpeza viaria e retirada periódica de residuos voluminosos depositados na rúa seguen sen se solucionar. Sirva este exemplo. Estes mesmos días estáse a producir unha obra na fachada dun dos edificios da rúa de San Pedro de Mezonzo e a vía pública queda chea de restos de poliestireno, un residuo altamente contaminante, axudados polos fortes vendavais que a cidade toda padece, especialmente acusados en zonas elevadas como é o barrio que nos referimos. Segundo parece, ninguén lle está a solicitar á empresa responsábel da obra as debidas precaucións en materia de limpeza. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno municipal atenda debidamente as demandas para unha mellor e máis eficaz limpeza e recollida de residuos nas rúas de San Pedro de Mezonzo e de Nebrija, dialogue coa súa veciñanza e, froito dese diálogo, deseñe un plan global de intervención para a mellora da calidade urbana nesa zona do barrio de Santa Margarida. Rogo oral a respecto de medidas para garantir a seguridade do tráfico na intersección entre esta estrada de Vío e a avenida Quinta do polígono de Pocomaco. A intersección entre a estrada de Vío e a avenida Quinta do Polígono de Pocomaco é unha vía de acceso e saída ao núcleo rural de Vío, no termo municipal da Coruña. Na intersección en sentido saída hai un sinal de stop cuxa razón de ser é que as e os condutores podan comprobar que non circulan vehículos pola avenida, de forma que se garanta a seguridade do tráfico no acceso a dita avenida. Con todo, nesa zona, a pesar de non estar autorizado o aparcamento, varias furgonetas de gran tamaño adoitan estacionar, o que impide a visibilidade dos condutores que baixan pola estrada de Vío, aumentando así o risco de colisión durante a manobra de incorporación á avenida. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que se adopten as medidas necesarias para garantir a seguridade do tráfico na referida intersección, nomeadamente que se implanten medidas que eviten o aparcamento nas inmediacións da mesma. Rogo oral a respecto das pingueiras na Escola Infantil Municipal da Caracola. No edificio da Escola Infantil Municipal da Caracola prodúcense pingueiras de forma recorrente cada inverno a causa do mal estado do teito. É unha situación que preocupa as nais e pais do alumnado, pois xa en anos pasados chegouse a caer incluso parte do falso teito en zonas polas que transitan os nenos e nenas. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que se realice un estudo sobre as necesidades de levar a cabo unha reparación do teito e do tellado da Escola Infantil Municipal da Caracola ou unha reforma máis intensa do mesmo, de forma que se eviten tanto pingueiras como eventuais desprendementos do teito. Grazas. Moitas grazas ao BNG. Pasamos xa aos rogos que presenta o Partido Popular. Grazas. Rogo oral relativo á convocatoria do Consello de Inclusión Social. O Grupo Municipal do Partido Popular presenta o seguinte rogo: convocar canto antes ao Consello de Inclusión Social para coñecer de primeira man as necesidades das entidades e procurar solucións no curto, no medio e no longo prazo. Rogo oral relativo á convocatoria do Consello de Saúde. Na actualidade, na nosa cidade, o índice de transmisións de ETS é alarmante. Atopámonos ante un verdadeiro problema de saúde pública. O goberno municipal non pode vivir dándolle as costas a esta realidade. E tendo en conta esta como unha das principais razóns, dende o Grupo Municipal do Partido Popular presentamos o seguinte rogo: convocar canto antes o Consello de Saúde para coñecer de primeira man a realidade ca que nos atopamos na actualidade e procurar medidas preventivas no curto, no medio e no longo prazo dende o eido municipal. Rogo oral relativo á accesibilidade do Concello da Coruña. O Grupo Municipal do Partido Popular realiza o seguinte rogo: o cambio do elevador de entrada que non permite o acceso a moitos usuarios de cadeira de rodas automáticas debido ao seu tamaño, instalando un máis moderno que permita unha maior autonomía. Instalación dun timbre na entrada accesible para usuarios en cadeira de rodas que permita avisar ao persoal correspondente. Facilitar a orientación nas salas e no edificio a través de pictogramas ás persoas con discapacidade cognitiva. Facilitar os desprazamentos dentro do recinto, así como os contidos e a información usando braille, audioguías e vídeos audiodescritos a aquelas persoas con discapacidade visual. E instalar un sistema de bucle magnético no salón de plenos, así como dispor de equipos de frecuencia modulada para persoas con discapacidade auditiva. Grazas. Rogo oral relativo a la iluminación nocturna de la ciudad. Son conocidas las quejas por parte de los ciudadanos por la falta de iluminación en las calles, no solo a altas horas de la noche, sino también a partir del momento en el que empieza a anochecer, sobre todo en invierno. Por todo ello, ruego que el Gobierno municipal escuche las quejas de los ciudadanos y que se renueve, modifique o amplíe el alumbrado público de aquellos puntos de la ciudad donde hay escasa iluminación, zonas y calles que sean zona de paso normal para jóvenes estudiantes y para las personas trabajadoras y muy especialmente en los pasos de peatones y carriles bici muy transitados, con el fin de mejorar la seguridad y la percepción de confort en los entornos señalados como zonas oscuras o de poca visibilidad. Ruego oral relativo a la situación del edificio sito en Ronda de Outeiro 137. Son numerosas las quejas vecinales con motivo de la situación insostenible de convivencia, inseguridad e insalubridad que siguen padeciendo desde años en el barrio de Os Mallos debido a la instalación permanente de puntos de venta y consumo de drogas, incluso a plena luz del día en la Ronda de Outeiro 137 y locales colindantes. Por este motivo, ruego que el Gobierno municipal tome las decisiones necesarias para que esos puntos no solo estén controlados por parte de las fuerzas y cuerpos de seguridad, sino también que busquen alternativas multidisciplinares para abarcar o acabar con las actividades ilícitas que allí se promueven, con la grave situación habitacional de los inquilinos y con los problemas de convivencia por la elevada delincuencia que a diario tienen lugar en el entorno. Ruego oral relativo a la señalización de las plazas PMR. La señalización de las plazas PMR para personas con movilidad reducida en España viene recogida en el catálogo oficial de señales de tráfico de la DGT y en la normativa sobre tráfico y seguridad vial, el reglamento de circulación, además de la orden TMA 851/2021 en el artículo 35. Sin embargo, en esta ciudad, cuando una persona con discapacidad o con movilidad reducida es el conductor del vehículo y debe desplazarse hasta la acera, surgen dudas sobre la accesibilidad de la misma en muchos casos. Por este motivo, ruego que se revise el diseño y señalización de las plazas PMR extendidas por la ciudad, con el fin de saber si son realmente funcionales y mínimamente accesibles para todas las personas con movilidad reducida usuarias, incluidos los conductores. Nada más. Señora alcaldesa, frente a la Escuela de Idiomas en la calle Educación, las ramas de los árboles llegan a invadir las ventanas de los vecinos, una queja reiterada y que no puede ser ignorada. Aquí adjunto una imagen de lo que sucede en la ventana de una vecina, Mercedes. Ruego que procedan a su inmediata poda. Ruego oral relativo al programa de LECER. En el pleno del pasado mes de febrero se adoptó por unanimidad una moción que se concretaba en lo siguiente: auditoría del contrato de Serviplus que lleva el programa de LECER, incorporar representantes de los trabajadores a la relación de un posible nuevo pliego, asegurar que se liquide las deudas pendientes con el personal que ya realizó su trabajo y que no han cobrado todavía, reiniciar lo antes posible el programa de LECER, buscar nuevas fórmulas de contratación para prestar este servicio e incluir mecanismos en los nuevos pliegos y las nuevas cláusulas de actualización de precios y de remuneraciones. Dada que la situación de incertidumbre se mantiene actualmente, dado que los trabajadores no han cobrado todavía y los miles de usuarios siguen sin poder disfrutar de este programa de LECER que tantos años llevaba prestando este ayuntamiento, el Grupo Municipal del Partido Popular ruega a Inés Rey que tome las medidas necesarias para que los trabajadores y colaboradores cobren lo antes posible el importe por un trabajo ya realizado y que se reinicie el programa de LECER para los miles de usuarios que están esperando que este programa vuelva a realizarse. Porque aprobamos una moción hace 21 días y de momento nada ha cambiado. Muchas gracias. Gracias, señora alcaldesa. Ruego oral relativo al barrio de Castrillón. El Grupo Municipal del Partido Popular realiza el siguiente ruego. En la acera que hace esquina entre las calles Javier López López y Casanova de Eirís, se ha caído un bolardo, por lo que el agujero que queda en la acera supone un peligro para los peatones. Por tal motivo, ruego que el Gobierno municipal tape el agujero o proceda a reponer el bolardo. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas ao Grupo Popular. Remata aquí o pleno ordinario correspondente ao mes de marzo, polo tanto dispensamos da súa presencia ao señor secretario e ao señor interventor. E damos paso xa ao escano cidadán, neste caso o primeiro dos intervinientes é o señor Méndez Campos. José Luis, benvido novamente a este pleno para o escano cidadán. A última vez que nos vimos chovía a mares e hoxe parece que outra vez tamén. Agardo que non se mollara como a última vez. Ben, ten vostede 3 minutos aínda que pode estenderse un pouquiño máis para facer a súa intervención e despois lle contesta a vicevoceira do Goberno, cando queira. Ok, vale. Señora alcaldesa, quizás le sorprenda si yo le digo que yo soy más festeiro que usted. Y mire que usted es festeira. Sin embargo, una gran diferencia entre usted y yo es que yo sé cuándo parar y usted aparentemente todavía no sabe cuándo parar. Según la opinión expresada por la práctica totalidad de los vecinos de Lorzán, y creo que más del 95% de los vecinos de esta ciudad, usted todavía no sabe cuándo parar. Mire, yo le envié a su dirección de correo electrónico en alcaldía un mail el 20 de febrero. Ese mail llevaba adjunto un vídeo grabado a las 4:45 de la madrugada que mostraba la calle Socorro totalmente vacía, todas las ventanas cerradas, absolutamente nadie en la calle. Nadie en la calle excepto una comparsa y media docena de sus familiares y amigos que la acompañaban en su recorrido. Nadie de los vecinos de la calle Socorro participó con agrado de esa música. Todos los vecinos con los que yo hablé al día siguiente se quejaron de que la comparsa les había estado dando el coñazo en lugar de dejarlos dormir. Esa comparsa nos estuvo atormentando con su estruendosa música desde las 4:40 hasta las 5 de la madrugada. Varios vecinos llamaron a la policía para protestar y a todos se les dijo que tenían permiso hasta las 5 de la madrugada. Los vecinos de Lorzán quisiéramos sugerirle dos alternativas. La primera es que limite las rondallas de las comparsas por la ciudad hasta las 2 de la madrugada. Pensamos que a partir de esa hora lo que hacen es molestar más que animar. La segunda sugerencia es que si usted realmente cree que los vecinos de esta ciudad quieren ruido en la calle a las 5 de la madrugada, pues que organice usted una concentración de comparsas a esa hora en otra calle, por ejemplo en la calle Alfredo Vicenti, porque seguro que allí va a encontrar alguna familia que piensa que es buena idea que los despierten a ellos y a sus hijos y a sus abuelos a las 5 de la madrugada. Lo que le puedo asegurar es que los vecinos de Lorzán no queremos esos horarios. Queremos que paren a una hora prudente, como las 2 de la madrugada. Al día siguiente ya nos levantaremos, ya nos disfrazaremos, ya pasearemos por la ciudad con nuestros hijos y nietos, bailando con las comparsas. Pero, por favor, déjenos dormir, que son pocos los que hacen ruido y muchos a los que molesta. Ese horario no es democrático, simplemente la mayoría de la gente no lo queremos. Señora alcaldesa, Inés, dele usted una vuelta a la cuestión de los horarios nocturnos. Hable con los vecinos. Usted todavía no ha entendido cuándo queremos que usted mande parar. Y mire que se lo vengo diciendo desde hace tiempo. Moitas grazas, señor Méndez. Sempre é un gusto escoitalo. E, ademais, sabe que lle respeto profundamente a nivel personal e que coincidimos en moitas cousas. Creo que os señalamentos son propios doutra época. E creo que a intervención sería perfecta si as referencias e os exemplos non foran personales. Señora Canosa, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Bo día, señor Méndez. Eu vou a tratalo con máximo respeto como se merece calquera membro desta corporación, a alcaldesa e, por suposto, calquera cidadán, como non pode ser de outro xeito. Ademais, é a nosa obriga escoitar as reivindicacións da cidadanía, como non pode ser de outro xeito. Tivemos a posibilidade de falar xa fai uns días e vostede xa me comentaba pois o malestar pois desa comparsa e trasladaba tamén pois a queixa por parte dos veciños e veciñas do Orzán. Saiba que ningún compañeiro desta corporación, por suposto o goberno, non imos nunca a banalizar con ese tipo de situacións, porque o descanso é un dereito, é absolutamente esencial, non? Partindo diso, temos que contextualizar que o Entroido é unha festa que é absolutamente identitaria da nosa cidade, da Coruña, os que somos de Monte Alto, a señora Veira, eu, o señor Castro, que estamos aquí, que somos dese barrio, sabemos perfectamente o que significa o Entroido, ten unha importante tradición social e cultural. Trátase, por suposto, de protexer a cultura, pero tamén hai que protexer a cidadanía. Por iso, sí que se fixo neste ano un bando especial para o Entroido, onde se contemplan distintas medidas, onde se contemplan límites, e, por suposto, estamos aquí para escoitar as distintas queixas, incidencias, e de cara ao próximo ano incorporalas e melloralas. Ten o meu compromiso nese sentido para mellorar, na medida do posible esa situación, non? Tamén saiban que hai distintas reunións onde están representadas as distintas áreas e tamén a veciñanza para escoitalos en canto ao tema de ocio nocturno. Precisamente neste mes de febreiro se presentaba tamén unha campaña para garantir esa convivencia. Moitos veciños, a veces as persoas que están nun pub ou nun bar non se dan conta e saen con bebidas e están a molestar e, polo tanto, na convivencia. é onde temos que traballar. Precisamente con esa campaña non só se contemplan sancións, senón pedagoxía, que é absolutamente necesario e absolutamente importante. Polo tanto, pola miña parte, non podo dicir nada máis, que estamos aquí para escoitar e que, por suposto, de cara ao próximo ano, aqueles erros que teñamos cometido, esperemos que entre todos os compañeiros podamos mellorar eses aspectos. Nada máis, moitas grazas. Grazas, señora Canosa. Seguinte escano cidadán, chamamos a don Manuel Domínguez Fernández, que estaba citado para o pleno anterior, pero por cuestións de axenda non puido quedarse. É sobre o plan especial de Labañou e despois da súa intervención vaille contestar o concelleiro de Urbanismo, señor Díaz Gallego. Benvido, Manuel, ten a palabra. Muchas gracias. Mi nombre es Manuel Domínguez, soy arquitecto del estudio Zuloar, que actualmente trabaja en el barrio de Labañou como director del espacio de participación ciudadana Novo Sendeiro. Pueden consultar el proceso en www.novosendeiro.gal. Un proceso en marcha desde hace ya 4 años para el codiseño del Plan Especial M18. Como saben, actualmente suspendido y para el cual la ciudadanía sigue pendiente de conocer las alternativas que se están desarrollando desde el Ayuntamiento. Como digo, este espacio de participación ya cuenta con más de 60 encuentros realizados, con la participación de más de 1.500 personas y la implicación de más de 120 entidades, generando diagnósticos colaborativos, aprendizajes de valor y propuestas concretas para el ámbito conocido como as Percebeiras. En este sentido, estimamos que no se debería desaprovechar un capital participativo excepcional difícilmente repetible. Teniendo en cuenta el contexto de creciente crisis de precios y escasez de vivienda en A Coruña, creemos que esta modificación puntual debería seguir consolidando el espacio de participación continua y activo, que continúa hoy activo, incorporando las demandas ciudadanas expresadas en materia de vivienda asequible, espacio público de calidad, seguridad y actividad económica de proximidad, y evitando así que el planeamiento vuelva a retrasarse por años sin dar respuesta a las necesidades urgentes del barrio de Labañou. Solicitamos que los proyectos alternativos que se están planteando se compartan en nuestro espacio participativo ya consolidado para la transformación del ámbito, para poder así aprovechar el conocimiento del trabajo ya realizado. Con este contexto quisiera formular la siguiente pregunta al Gobierno municipal. ¿Cómo va a integrar de manera efectiva el Concello los resultados, consensos y aprendizajes extraídos del proceso de participación ciudadana Novo Sendeiro en la modificación puntual del plan del PXOM que está en marcha para el ámbito das Percebeiras? Muchas gracias. Sí, gracias, señor Domínguez, gracias por venir aquí a este pleno municipal a comentar, bueno, este proceso participativo que habéis puesto en marcha en Percebeiras y que desde luego, bueno, creo que ha sido un proceso participativo, yo creo que envidiable, y un proceso participativo abierto a toda la ciudadanía del barrio que les ha ayudado a entender más el procedimiento, que ha dado conclusiones que ha compartido con nosotros la Junta de Propietarios del Ámbito y que nos parecen tremendamente interesantes y que yo creo que no puede quedar en saco roto, obviamente, ¿no? Y en ese sentido, por responder directamente a la pregunta que planteas hoy aquí, pues yo creo que con mayor libertad se van a poder incorporar, ¿no? Es cierto que la tramitación, que se estaba llevando a cabo en el ámbito de Percebeiras era la tramitación de un plan especial que venía muy encorsetada también por una ficha urbanística determinada que era la aprobada por el plan general y que lo que se vio en la tramitación de ese plan especial es que, bueno, al final, a través de informes sectoriales que no era posible, ¿no?, llegar a aprobar ese plan especial con ese corsé que teníamos normativo y con los informes sectoriales que se obtuvieron a posteriori. Con el camino que hemos iniciado ahora, que es el de la modificación de plan general, creemos que tenemos una mayor libertad para poder ordenar el ámbito, una mayor libertad para poder dejarlo en las mejores condiciones y, por lo tanto, una mayor libertad también para atender todas las peticiones y todo el proceso, ¿no?, que habéis recabado durante todos estos años con el barrio, que, como digo, ha sido tremendamente positivo y, en ese sentido, me refiero, dado que vosotros estáis, digamos, contratados, ¿no?, por la Junta de Propietarios, que son también los que están planteando con nosotros esas alternativas, pues creo que no habrá ningún problema, desde luego, en que nos podamos sentar cuando el proceso de modificación del plan empiece a andar, ¿no?, cuando se decida una de esas alternativas y se empiece a tramitar la modificación para que se incorporen, vamos, la mayor parte, o si se pueden ser todas las peticiones que hacen los vecinos relativas a su barrio, que son los que mejor lo conocen y que los que mejor los que quieren que quede mejor, ¿no? Porque van a vivirlo día a día y porque además me consta que en su gran mayoría están deseando que se desarrolle el ámbito de las Percebeiras. Gracias. Ben, pois moitísimas grazas, Manuel, pola súa participación e agora sí, xa rematamos. Boa tarde.